Bueno, bos días a todas e a todas. Moitas grazas a todas e todos. Gracias por acompañarnos nesta segunda xornada do noso Foro de Igualdade. Bueno, como xa sabedes, os e as que estuvestes na xornada de onte e para as que estades de novo, comentámosvos que este Foro da Igualdade está centrado na ruptura do teito de cristal. Estamos intentando, ao largo do fin de semana, responder a pregunta de por que as mulleres teñen menos representación e teñen máis dificultades para acadar postos de poder. Si se trata de que non queremos acceder a estes postos, de si estamos menos capacitadas ou de si hai algo máis alá. Na xornada de onte contamos con mulleres de diferentes eidos, desde o ámbito científico, político, e hoxe seguiremos con outras mulleres referentes que nos falarán desde o ámbito deportivo, entre outros moitos. Vamos a tamén comezar saudando as persoas que nos siguen desde casa. Nos estamos retransmitindo esta xornada en directo desde a nosa canal de YouTube e tamén contamos co Xornal La Región que está retransmitindo esta xornada. Gracias por acompañarnos. Sen máis, vamos a darlle a benvida a Emilia como representante do Concello de Verín, ao que lle temos que dar as gracias por cedernos estas instalacións tan maravillosas que nos permitiron desenvolver a xornada. Benvida, Emilia, damoslle un forte aplauso. Moi bo día a todas. É para min un prazer, en nome do Concello de Verín, saudarvos hoxe neste Foro de Igualdade que xa vai pola edición 18. Primeiro, felicitar a organización de FEMURO por o duro traballo ao longo de todos estes anos e a todas vos pola vosa presencia. Nesta fin de semana abordáronse moitas cuestións vinculadas á igualdade e á rotura do teito de cristal desde distintas perspectivas, e é un orgullo para Verín que se convirta na capital do debate de igualdade e de feminismo durante esta fin de semana. Sempre defendín a necesidade de ter unha sociedade activa e organizada, primeiro desde o asociacionismo e agora mesmo desde a política. Penso que non hai mellor ferramenta que as asociacións para canalizar esta enerxía hacia a democracia. E precisamente a Asociación das Mulleres Rurais é a clave para garantir o desenvolvemento dos nosos povos, xa que o medio rural é a columna vertebral que sustenta o noso país, pois ali están os recursos naturais e gran parte do noso patrimonio histórico e cultural. A pesar de toda esta importancia e dos poucos avances conseguidos ao largo de todos estes anos, aínda nos queda moito camiño por recorrer para acadar a igualdade real entre os homes e mulleres en xeral, pero sobre todo no medio rural. Alá no ano 2007, na Asamblea Xeral das Nacións Unidas, estableceu que o día 15 de outubro sería o Día Internacional das Mulleres Rurais, recoñecendo así a contribución ao desenvolvemento rural e agrícola, a erradicación da pobreza e a seguridade alimentaria. Xa pasou moito tempo, pero aínda hoxe é preciso dar voz e visibilizar este colectivo, pois a igualdade non será real ata que non se entendan estes valores, e é fundamental o papel que xogamos as mulleres no progreso dos países. Por isto, quero agradecer de novo o duro traballo e complicado das distintas asociacións tan necesarias para este progreso. Por suposto, a FEMURO, sempre guiando e axudando as mulleres. E aquí deixo a miña total disponibilidade e a do Concello para o que vos faga falta. E nada máis, espero vervos no próximo ano. Moitísimas gracias. Bueno, gracias, Emilia, de novo por acompañarnos nesta xornada, non só hoxe, sino noutras edicións e noutras ocasións tamén nos aniversarios e demais eventos. Vamos a continuar ca xornada e antes de comezar a primeira mesa de diálogo que centraremos no eido deportivo, vamos a darlle a benvida a Concha Caneiro. Hola, Concha, un aplauso para ela. Bueno, Concha xa nos acompañou na xornada de onte, ela é xornalista e corresponsal tamén no xornal La Región e acompañounos para guiar as diferentes mesas de diálogo que fomos desenvolvendo e tamén o fará na xornada de hoxe. Para comezar, vamos a adentrarnos no eido deportivo, como xa dixen a continuación, e para elo vamos a contar con dúas referentes que, son bastante novas e moitas veces pensamos que as referentes, en moitos casos, xa non están entre
entre nós ou son mulleres homes tamén máis maiores, pero bueno, neste caso rompemos un pouquiño esta visión e esta idea que temos. Presentamos a continuación, en primeiro lugar, a Lidia Crespo, ela é árbitra de segunda división de fútbol sala. Benvida, Lidia. E tamén temos con nós a Ainhoa García Rodríguez, que é subcampeona europea de taekwondo. Bo día a ambas, un aplauso para elas. Bueno, a continuación damoslle xa o turno a Concha. Moitísimas gracias ás tres por estar con nós e, bueno, agardamos que... Ese Nadal o equipo organizaba un pequeno torneo a nivel de clube e os do propio clube botábamos unha man. Entón, pois, toma un silbato. Bueno, ordenamos os rapaces, non? E foi o primer contacto e dixen, pois, non está tan mal isto. Nese mesmo verán foi cando me dixo a compañera isto, entón, pois, vou. E nada, pois na arbitraxe empezas así, a pitar nenos, prebenxamís, os pobres tíos ordenas, o sea, non arbitras, non digamos que é un arbitraxe. Pois pouco vais facendo exames, co tempo pois xa te siguen unhas pequenas probas físicas, e vas ascendendo por categorías. Nada, pois 2017, pois van 8 temporadas. Nada, logo xa pasas ao ámbito nacional, que xa un poquinho máis a Federación Española, pidenche un chisquiño máis, probas físicas e demais. É esa a miña historia, non sei. Entón non volviches a xogar o fútbol sala? Non, porque tamén como nas categorías xogando non podes combinar equipos, arbitrando tamén chega un momento que tes que escoller. Deus a oportunidade, obviamente, escollín a arbitraxe. Perfecto, pois logo continuamos dialogando. Moitas grazas, Lidia. Hoxe tamén nos acompaña Ainhoa García, que a Ainhoa García é subcampeona europea de taekwondo, ten tan só 17 anos e a súa traxectoria deportiva xa é inmensa. É de Ourense, formouse no Centro Deportivo Couto e Ainhoa formou parte da selección española. Leva unha longa tempada facéndose con numerosas medallas. O pasado ano subiu a un podio continental e en Sarajevo no Campeonato de Europa de Taekwondo na categoría junior foi subcampeona continental. Eres número 1. Entón, eu quería saber como con 17 anos xa levas unha traxectoria tan longa neste deporte. Como foi a tua historia, Ainhoa? Pois eu empecé a facer taekwondo pola miña irmá, que iba ao Couto, que está cerca da miña casa, é dicir, no portal ao lado. Entroume curiosidade por saber como era ese deporte. Desde entonces empecé. No taekwondo hai diferentes modalidades. Eu decateime por técnica, coa que empezas como para coller a base sobre o taekwondo. Pero era unha modalidade que a min non chegaba a disfrutar tanto. Entonces fun cando empecé con combate, que non sei cando empezaría, con 11, 12 anos, porque máis pequenas non nos deixaban. E, bueno, foi pouco a pouco que fun entrenando, gustábame máis, sentíame máis cómoda e disfrutaba moito máis facendo combate. E o meu entrenador empezounos a sacar a campeonatos por Galicia primeiro, e íbanos moi ben, a min encantábame, e pouco a pouco fun crecendo, collendo nivel, entrenando, porque hai un altísimo nivel en taekwondo en Galicia, adestrando uns con outros, sempre nos aportamos moitísimas cousas. Pois nada, sí que é verdad que os primeiros campeonatos eu casi non facía nada porque poñíame moi nerviosa e non facía nada. Pero pouco a pouco fun collendo confianza, sobre todo porque me transmitiron meus familiares e os meus compañeiros. Sempre me apoyaron e sempre me dicían que eu podía, que eu entrenaba para poder conseguir o que me propuxera, e ao final foi pouco a pouco que vas conseguindo resultados casi sen darte conta, que dices, ostras, aquí estou e, bueno, pues moi contenta. Imagino que queras continuar, non? Sí, ahora este ano pois empecé a universidade, voume a Santiago, xa non podo entrenar no meu club, pero teñemos que mirar algunhas, de alguma forma, seguir intentando entrenar. Sí. Porque ata agora eu non teño moita idea de como son os entrenamentos nin demais. Cantos días tes que entrenar a semana ou como é a preparación para ir a un campeonato? Pois
Bueno, ahora mismo estoy lesionada, que no puedo entrenar, pero... Pero bueno, normalmente para un campeonato pues entrenamos 5 días, de lunes a venres, todas as semanas, e os sábados que non temos campeonato tamén entrenamos. Casi 24/7. Moito entrenamiento. Bueno, pois benvida, Ainhoa, un placer terte con nós. Antes de comezar así co coloquio de cheo, quería dar uns datos sobre o deporte para pornos en situación. Segundo uns datos recollidos polo xornal El Mundo, que publicaba este 8M este ano, un artículo titulábase "Las cifras que desmienten la igualdad en el deporte. Queda un camino brutal por recorrer". Segundo estes datos recollidos, solo o 23,5% dos federados en España son mulleres. Nos 3 últimos Xogos Olímpicos, as medallas españolas foron máis cousa das mulleres, aínda que en Toquio se rompeu a tendencia. Dende Londres, 27 medallas femeninas fronte ás 25 masculinas. Todo un síntoma tendo en conta que ata 1992 ningunha muller española se subiu a un podio olímpico. De 66 federacións deportivas españolas, tan só 2 están presididas por mulleres, e son a de remo por Asunción Loriente e a de salvamento e socorrismo por Isabel García. O 37,9% son mulleres participantes nun deporte de alto nivel en España. Como podemos ver, as cifras, os porcentaxes son menores de mulleres e imagino que é unha realidade que tamén vos vivides día a día nos vosos respectivos ámbitos. Non sei se percibides isto. Sí, bueno, eu a verdade é que aínda o falaba antes aí fora. Actualmente na segunda B división a nivel autonómico son a única árbitra, por favor. O léxico é maravilloso e podemos chamar a cada cousa polo seu nome. Son a única árbitra de segunda división B. Na terceira división a nivel galego tiñamos unha compañeira que agora, pois por sorte, felicito desde aquí, esa fixen onte, ascendeu a segunda B e vou a estar acompañada despois de 2 anos aí sola na categoría, pois agora xa vou a ter unha compañeira en medio de un grupo de 40, non sei cantos somos. É unha auténtica barbaridade. Somos parexas arbitrando, logo sí que temos compañeiras a nivel na mesa. Son 2 árbitros principais e logo unha persona que está na mesa levando o cronometrador e todo, e anota todo. Aí sí que temos un maior porcentaxe, pero na pista. No teu caso, Ainhoa? No meu caso, a verdade é que en taekwondo hai un moi alto número de mulleres, pero ademais tamén o nivel femenino, sobre todo en Galicia, é altísimo. É dicir, hai moitísimos anos que Galicia queda moi bo clasificado en femenino. Pero sí que é verdade que a primeira impresión, pero xa é máis externo do taekwondo. De taekwondo non solemos recibir nunca, non son consciente de recibir ninguna desigualdade ou nin discriminación, pero sí que é verdad que cando alguén externo ao taekwondo che dice que deporte practicas, e dices taekwondo, sí que suelen extrañarse que unha muller faga, sí, pero dentro eso, que hai un altísimo nivel, masculino tamén, pero femenino en Galicia eu creo que é moito máis alto. Pero non sei se pasa, porque eu vexo noutro tipo de deportes, no taekwondo non sei, pero sempre como que o logro dun home en calquera deporte vale máis que o dunha muller, que sempre está mellor visto pois un tenista, un futbolista home que unha muller que igual ten os mesmos logros ou moitos máis que el. Non sei se percibides vos isto. Sí, pero no taekwondo sí que é verdade que non recibimos tanto unha valoración como pode recibir outro deporte. Entonces sí que é verdade que ainda falamos das Olimpiadas. Adriana Cerezo fai taekwondo, subcampeona olímpica de taekwondo. Nos homes, por exemplo, non conseguimos ninguna medalla, que non quita que teñan nivel, pero sí que é verdade que desde os preparativos para as Olimpiadas sí que tiraban máis dos homes, víase máis, tiraban que pensaban conseguir medallas máis nos homes, pero ao final foi Adriana a única medalla femenina, e desde entonces sí que se valora máis iso.
Entón, igual ti tes máis sorte da que podes ter ti, Lidia, en certa medida, non? Porque sí que o mundo do fútbol é masculino 90%, non? Sí, xa non falamos do fútbol sala, que ainda é menor, digamos, recoñecido, pero no tema do fútbol sala temos o Burela, o equipo femenino, o mellor equipo do mundo nomeado o último ano, gaña todo. Hai xente que aínda me pregunta cal é o mellor equipo de fútbol sala femenino, e digo, jolín, somos galegos e non sabemos o que temos na casa, non? Entón o nivel está aí. Non sei se, bueno, ti polo menos, Lidia, bueno, ti tamén aí non comentabades antes que non tivestes ningún problema na casa a hora de decir vou me dedicar ao deporte, vou arbitrar, vou facer taekwondo. Na vosa familia non, pero no voso entorno dixeron, jolín, que necesidade tes disto? Isto é un mundo máis masculino. Non sentistes eso algunha vez? Eu a verdad que non, na casa non tive ningún problema. O único problema que me poñía era a miña avoa, que iba a chuvia e non lle gustaba nada cando vera a chuvia. Me decía, pero niña, que necesidade tes? Pero non, de feito, cando empecé a arbitrar e demais, pois meus pais sí que preferían non ir ao pabellón para non toparse con ningún tipo de sorpresa, non? Pero vou a decir, por sorte, non tive ningún tipo de problema, a verdade. Eu a verdade é que tampouco. Sempre os meus familiares, os meus pais, avós, a miña irmá sempre me apoiaron moitísimo en todo o que quixeron, o que quería eu. Sempre me apoiaron a seguir con apoios incluso económicos, porque os viaxes e todo eso ao final tal, como para levarme dun lugar a outro para poder adestrar. Os meus compañeros de equipo sempre tiraron moitos de min, o meu entrenador, e incluso amigos externos ao taekwondo sempre me animaron a seguir, porque é algo que vían que eu disfrutaba e que podía ser moi feliz con eso. Que ben. E ti, Ainhoa, que tes 17 anos, eu con 17 anos non nos vamos a engañar, pero pensaba en cada sábado salir de festa. Eu non sei se eso a ti cho permite o taekwondo ou se botas en falta, se tivetes que renunciar a algo para estar onde estás hoxe. Sí, eu creo que calquer deportista moito tuvo que renunciar. No meu caso, moitos cumpleaños, festas, no momento no que os meus amigos igual están pois un sábado pola noite de festa ou nun cumpleaños, igual eu estou adestrando, estou en Benidorm nun campeonato, e ao final sí que perdes pois eso, pero ao final tampouco é un problema, porque é algo que ti realmente queres facer. Sí que moitas veces pois dices, pois a calquera persona lle gusta, ademais un adolescente, ir de festa, ir cos amigos, pero tamén hai tempo para eso. Todo é organizarse. Perfecto. Ti, Ainhoa, non, Lidia, perdón. Tivetes que renunciar a algo ao largo destes anos xa a nivel arbitraxe? Sí, bueno, porque ao final tamén non era deportista de élite, pero tiña que ir 3 días a adestrar pola semana e logo, pois, o fin de semana ir a xogar a Coruña ou onde fora, non? En canto a arbitraxe, pois, ao final tes un compromiso que te comprometes ao principio de ano e todas as fines de semana sempre temos partidos, tamén hai viaxes por toda a comunidade, entón, pois sí, tamén me perdo cousas, pero como di Ainhoa, pois é algo que tamén escollemos e que o facemos polo que nos gusta, entón eu non o vexo como que me estou perdendo cousas, senón tamén estou gañando cousas e vivencias dos meus compañeros, porque senón tampouco estaríamos aquí, porque ao final a nivel económico tampouco é que obviamente estamos porque nos gusta, nos apasiona e levamos ben con o noso entorno e é o que nos levamos. Igual se non vos gustara non estaríades facendo o que facedes. Eu tamén quería saber se o ser un mundo máis, o deporte ser un mundo máis de homes, se sentistes por ser mulleres algún tipo de discriminación ou micromachismo en certas ocasións, xa sexa entrenos, partidos, campeonatos. Bueno, a mí o primeiro que se me ven á cabeza é o que falaba antes de árbitra, o sea, sempre árbitro, la árbitro, yo, pero a ver, la árbitra, non lle vexo o sentido. Logo, aparte disto, a xente sempre me di, non, son árbitra de fútbol sala. E que pitas, a mulleres ou a homes? Espero que a pregunta aos homes tamén se lla fagan, pero obviamente todos sabemos a resposta. Entón, nese caso, son eses micromachismos constantes que
que sinto que sufro. Logo, a nivel na pista, non sufrín ningún tipo de nin comentario, nin o que vemos na tele de vai fregar ou cousas destas que, madre mía, a verdad que non sufrín ningún tipo. Eu respecto a que falaste de fútbol sala e demais, por parte de compañeiros ou demais, esas cousiñas, pero cando estás nun partido, por parte do público... A ver, a cousa é que chega un momento que non escoitas o que hai fora. Entón, sí que cando me van a ver familiares e demais, sí que madre mía, agrada, sí, pero é que estás nun pabellón con a saber cantos centos, cantos centos cando se chea, non escoitas o que hai fora. E creo que é o mellor que podería facer, porque ao final, se me poño a escoitar o de fora, creo que non podría salir á pista e facer o que fago. Creo que vai na persona tamén o feito da confianza en mí mesma, de decir, pois mira, son igual que a ti, vou a arbitrar igual, da igual que se esa muller ou home, non? Por sorte teño os compañeiros que nunca sentín esa traba de, bueno, sí que ao principio un pouco un certo paternalismo, non? De decir, veña, vamos que te levo a arbitrar, sabes? Bueno, a ver, que estou no mesmo punto que ti, sabes? Pero en vez de veteranía sentía paternalismo. E ti, Ainhoa? No mundo do taekwondo eu nunca notei unha discriminación así directa. O que sí que voltamos un pouco en falta, digamos, que sería o único, entrenadoras. Hai moito nivel femenino, pero en España, en Galicia, pois xa o dixen, en calquera comunidade autónoma, sendo no último campeonato europeo que hubo de taekwondo senior, as dúas únicas medallas de ouro foron femeninas. Eso recalca o nivel que temos en España a nivel femenino, pero sí que é verdad que a hora de entrenadoras hai moi poucas, pero sería o único que voto en falta así. Perfecto. A min gustaríame tamén preguntarvos, se pode saber claro, que plans de futuro tedes nas vosas vidas en todos os ámbitos. Ti ahora vas a estudar, dixetes vas a Santiago, que vas a estudar? Pois eu este ano empezo a universidade en Santiago e vou estudar criminoloxía, que é algo que sempre me encantou desde pequena. Tanto criminoloxía como psicoloxía. A min parecíame unha das miñas desde pequena, sobre todo psicoloxía, porque me gustame moito entender a psicoloxía tamén deportiva, gustame, porque eu, sentíndome competidora, eu sei o que pasei, todos os nervios, faltábame moita confianza en mí mesma, é algo que tuve que ir superando pouco a pouco, e sí que é algo que me interesaba descubrir un pouco a psicoloxía e poder axudar a outras persoas que pasen polo que eu pasei, que se relaxen, que ao final non é para tanto, e é algo moi difícil, que é traballo tamén, porque non é só entrenamiento físico, tamén necesitas entrenamiento mental. Eso. Entón, a ti gustaríache compaxinar pois os teus estudos co deporte, ou sea, misturar as dúas áreas? Sí, pois eu gustaríame criminoloxía, por eso me decantei, pero sí que gustaríame axudar a xente a que entendan o que eu pasei tamén. E a longo prazo que queres seguir facendo taekwondo ou imaginas que terás que deixalo en algún momento, igual podes pasar a ser entrenadora, non sei? Pois gustaríame moito ser entrenadora tamén, pero en principio quero seguir, pero nunca se sabe, oxalá seguir e poder estar arriba, pero non sei. Sobre todo gustaríame tamén ensinar o que eu aprendín. Lidia, no teu caso, cales son os teus plans a corto ou longo plazo? Ao final, a nivel profesional, obviamente, pois teño que seguir avanzando. O que pasa é que levo anos dedicados ao arbitraxe, sempre é algo que teño aí, que creo que podo ter certa proyección. Entón, o objetivo é pois seguir mellorando cada día. Se hai portas que se abren e podo estar aí petando nelas, pois vou a estar aí, sempre que non me supoña unha traba a nivel profesional e sempre que eu este cómoda e teña a confianza e as ganas de tirar para diante.
Queres seguir combinando arbitraxe con fisioterapeuta ou cal crees que vai ser o futuro? Home, se me quixera dedicar solo unha cousa, está claro que solamente sería para fisioterapia. É unha das trabas a nivel arbitraxe que está certamente profesionalizado, pero non a nivel económico, obviamente. Entón, requere unha dedicación que, ao final, pois tamén temos probas físicas, 2 probas ao ano, exámenes técnicos, e tempo que lle dedicas que, ao final, non se ve recompensado como tal. Entón, non te podes dedicar plenamente, aínda que seas árbitra de primeira división de homes, non podes dedicarte a arbitraxe solamente. Eu preguntaba vos isto porque, bueno, non somos as tres xóvenes e demais, pero sí que hai mulleres pois brillantes con 40, 50 anos que ao longo da súa vida pois tiveron igual que renunciar á maternidade ou a viaxar ou ao tempo libre, ao ocio. Entón, vos pensades que se o día de mañá, que igual non queredes ou cada unha ten uns plans, pero se queredes formar unha familia ou se queredes dedicarvos a percorrer o mundo ou eu que sei, calquera cousa de tempo libre, pensades que o mundo deportivo vos vai frenar e vos vai quitar esas cousiñas? Eu, a verdade é que non o sei. Eu espero que non, porque sí que é moi difícil, porque a día de hoxe que non tes moitos problemas nese sentido, sí que xa se fai complicado, pero eu creo que faría imposible, porque si quero algo podría axudar aos familiares que seguramente me poderán axudar de alguna forma. Me encantaríame seguir e evitar que eses problemas fan que eu renuncie ao que me gusta. Bueno, eu a nivel arbitraxe obviamente me gustaría seguir, pero xa a día de hoxe, por exemplo, preparar as probas físicas, pois entre traballo, dous traballos, ao final fisioterapeuta tamén está como está a cousa, o tempo é o que é no día, ao final pois te tens que levantar a 6:30 da mañán, a 7 da mañán para ir a correr para preparar as probas. Entón, sí, agora teño 25 anos, pero non sei se con 30 e pico aguantarei o ritmo, por así decirlo. Agora que falas de probas físicas, como comentábamos ti eu antes, sí que é certo que as exigencias a mulleres e a homes son diferentes xa polos nosos corpos e demais. Pero eso pensades que trae consigo eses micromachismos ou que pensen algúns homes que non é igualdade e demais? Sí, o problema é que hai moitos homes que non queren entender que hai diferencias fisiológicas e que o corpo dunha muller non é o mesmo dun home, se entrenamos ao mesmo tempo, as mesmas horas do día da mesma maneira, eles van a chegar antes que nos. A biología é así, e que non quere entendelo, que non sei, que se documente un pouquiño, pero o problema ven agora que eles sempre miran estas diferencias físicas como que é un beneficio para nós. Entón nos venden como igualar os tempos das probas para que sea igualitario. Pero creo que debería de ser equitativo e que cada corpo teña a proba conforme o seu tipo de corpo, o sea, non é máis. E ti, Ainhoa, que pensas? Eu, no taekwondo hai moita diferencia entre mulleres e homes, é o que dice ela. O taekwondo dunha muller non é o mismo que dun home, é moi diferente, xa na elasticidade, porque normalmente soen ter máis as mulleres, máis forza, máis corpo, soen ter os homes. É diferente, pero non... O traballo normalmente é tamén diferente no taekwondo. Si a ti pois tes algunhas carencias nun aspecto, telos que reforzar. Se non tes moita flexibilidade, o que tes que traballar. Se non tes moita velocidade, o que tes que traballar. E ao final, si o taekwondo femenino e masculino é moi diferente. Os combates non é o mismo un combate masculino que un entre mulleres, pero ao final é comprensible. Cada un, pois iso, a súa bioloxía é o que leva a facer eso. Agora eu quería vos preguntar que elexistes o camiño do deporte, cada unha no seu ámbito, pero elexistes ese camiño. Por que? Que vos aporta a vos o deporte? Que para vos o deporte? Pois para min o deporte é unha forma que teño de
de relaxarme, de desconectar e a vez pois disfrutar do que fago. Eu, que facendo taekwondo moitas veces é a maneira que teño de desestresarme, relaxarme e a vez pasalo ben cos meus compañeiros, porque ao final, sabes, tamén é o que me gusta, pero moitas veces en situacións que estou hasta arriba de exámenes, que non podo máis, que me dá a cabeza de que vou explotar, de miña nai, pois vai a entrenar, que ao final é unha maneira de desconectar máis e sempre ven moi ben, e iso é unha maneira que teño eu de poder disfrutar do que fago mentras me desconecto de todo. Bueno, eu non sei se non lle pasará que empezamos tan novas, tan de rapaciñas que creo que non vemos unha vida sen facer ningún tipo de deporte. Entón, por esa parte, como que xa nacemos con eso, non o vamos a deixar, xa se a nivel máis profesionalizado ou amateur ou por pasar o tempo ou por salud, pero logo a nivel, como ti decías, de desconexión, forma parte del. Ao final eu perdo o fin de semana en ir a arbitrar, pero porque sei que me gusta, ao final o tempo que pasas cos compañeiros é tempo para ti. E se non elexirades taekwondo no teu caso e fútbol sala e arbitraxe no teu, que deporte houberades escollido? Taekwondo. Arbitraxe. Esas non valen, esas respostas. Pois eu a verdade é que non o sei, porque eu empecé taekwondo desde moi pequeniña xa. Pero a min gustame moito atletismo. Non sei por que, sempre me gustou moito, que tampouco me vexo a min correndo moito, pero é un deporte que me gusta, porque ten como diferentes modalidades que non entendo moito, pero vexo moito nas Olimpiadas, por exemplo, vexo moitos deportes, é un dos deportes que máis me gusta, sí. Eu a verdad que non sei se ao mellor creo que tiraría por algún deporte de equipo, porque creo que eso aporta moito. Non sei como é traballar sola, a verdad, o sea, competir a nivel individual debe de ser tamén psicológicamente, tes que ter unha cabeciña bastante asentada. Entón, non sei, como tratei con deportes de equipo, igual tiraría por un deporte de equipo. Perfecto. Ao longo destes anos imagino que vos fixaríades noutras mulleres que están as seguintes xeracións as vosas. Que mulleres referentes tedes, mulleres ou homes, este o caso, tedes no deporte? Bueno, pois eu, por exemplo, hai unha árbitra a nivel internacional que leí un artículo unha vez que me chamou moitísimo a atención, porque era, non sei o país que era, o olvidei, o sinto, pero era un país asiático. Entón, ela xa polo feito de ser muller tiña moitas trabas, chegou a ser árbitra FIFA de fútbol sala. Vendo eso, dis, bueno, pois igual eu non o teño tan complicado, non, para poder chegar a eso. Entón, pois, esa muller, a verdad, que me tocou aí a fibra. E ti, Ainhoa? Eu creo que a miña primeira referente, desde sempre foi, que seguirá sendo a miña irmá. Desde pequeniña, eu sempre, de feito, eu empecé taekwondo por ela, porque me parecía curiosísimo que facía. E despois, cando ela sempre iba como un paso por diante miña, eu sempre quería parecerme ela, ser como ela. Pero máis adiante a miña irmá xa non fixo combate. Sí que é verdad que, aínda que sempre a teña de referente, no aspecto máis deportivo, máis, sí que é verdad que a min chama moito a atención ás británicas no taekwondo. Hai unha británica que se chama Bianca Walden, que bueno, non se conoce, pero que me parece moi increíble esa chica. Entón, como vos tedes referentes, imagino que igual, ou xa a día de hoxe, sodes referentes para moitas rapazas novas, e ti, Ainhoa, antes comentabas que te gustaría axudar a esas novas xeracións a lidiar co tema da cabeza. Como axudaríades a esas mulleres que veñen detrás vosa? Pois eu a verdade é que dunha forma ou outra síntome que eso estou non facendo, xa que no meu gimnasio hai máis nenas máis pequenas que a min, que non viviron o que vivimos nós, e incluso compañeiras que ainda son máis ou menos da miña idade, que me piden consello, porque ao final sí que é verdad que igual teño a mesma idade que ela, ou que elas, ou que eles, e que
o feito de vivir pois experiencias, ir a campeonatos fora de Galicia, de España, sí que colles moita experiencia. E sempre preguntan, oye, e tú como fas cando estás moi nerviosa? Gústame decirlo como eu me sentía, como eu vou solucionando pouco a pouco, e que nelas poida funcionar ou se sintan máis cómodas falando comigo, ou que se... A mí eso gustame moito. E ti como fas para relaxarte? Eu non... A verdade é que eu poñome moi nerviosa sempre, pero ao final o que intento é, pois, a mí deron un consello unha vez, que fun a unha psicóloga moi boa, que era como relaxarte, pensar, respirar, pensar na respiración. Pois a min a verdade é que eu poñome moi nerviosa e ainda así non me funciona moi ben, pero sí que é verdade que me relaxaba moito, porque antes eu nos campeonatos bloqueábame moito, non facía casi nada. E ao final é coller un estilo propio, unhas pautas e... Pois eu, por exemplo, fago un entrenamiento concreto todos os días da competición, uns estiramientos, pois choco co meu entrenador, teño como un ritual, digamos, e ao final concentrarme en facer ese ritual é o que me fai non pensar no que vou facer. Vou con eso na cabeza e xa está. Ti, Lidia, esas mulleres que son tamén árbitras, aínda que sexades poucas, que igual están frustradas ou non saben seguir, que como as axudas? Que graniño de area aportas ti? É complicado porque somos moi pouquiñas eu, por exemplo, da delegación de Vigo, non? Va todo por delegacións. Todas comezamos facendo arbitraxe no cronometrador, árbitro asistente. E claro, hai moitas rapazas que non queren dar o pequeño saltiño para decir, bueno, pois vou a atar uns cordóns, que ao final é iso, non digo, eu paso. Eu intento tirar delas para que se unan e que miren o bo dese lado, pero cóstame moito, e non sei por qué. Isto respecto ás persoas que xa están dentro, pero a esas nenas ou rapazas que queren empezar un deporte, pero igual non se atreven por medo a, que consello lles daríades? Bueno, pois eu, sobre todo, que se ten ganas e o que lle gusta, que non se poña trabas, que tire para adiante, que vai a ser un aprendizaxe para toda a vida, e que o que lle vai a aportar o deporte, xa se a nivel individual ou colectivo, que tire para adiante. Eu sempre lle digo a toda a xente que as miñas mellores amistades son as que fixen no deporte, é outra maneira de vivir a amistad, pasas moitas horas con esa xente vive o mesmo que a ti, é outra maneira de amistade, eu penso. Sí, o deporte sempre te vai aportar algo bo, pois tanto, como dice a de compañerismo, que ao final faz unha pequena familia, que ao final tendes os mesmos obxectivos, o que dixeches antes, taekwondo sí que é un deporte individual na hora de competir, pero sí que a hora de entrenar é como colectivo, necesitas xente que te aporte de todo. E a nivel deportivo, ao final non resulta ser, telo que intentar, pero ao final se non resulta ser o deporte que tú queres, non te sintes cómoda, sempre hai outras salidas e outros deportes. Perfecto, e estamos chegando ao final, teño un par de preguntiñas máis para vos, e a primeira era que para romper o teito de cristal, para cadar unha igualdade real no ámbito do deporte entre mulleres e homes, que credes que fai falta? Cales son as claves para chegar a iso? Bueno, a nivel sociedade, obviamente, temos que normalizar a muller no deporte, porque ao final se a sociedade non o ve como normal, se a mí me seguen facendo a pregunta árbitras homes ou mulleres, obviamente que non está normalizado que eu este nese ámbito, entón todos como sociedade intentar educar os que podemos, os que temos na casa, as nosas familias, os primos, toda a xente que nós podemos chegar, intentar facelo desa maneira. E logo, pois, por outras vías, obviamente, a nivel institucionais, que se lle siga dando visibilidade. Creo que a clave está na visibilidade e na educación. Se igual empezamos nas aulas a falar destes temas e poñerlos en riba da mesa para que os nenos empecen a ver todo como normalizado, empezaremos moito. E ti, Ainhoa, que pensas? Eu creo que tamén, como dice Lidia, é algo que ten que vir de atrás da educación,
que se pode impartir a un rapaz que vexa que unha muller faga deporte é algo totalmente normal. Calquer deporte, igual que un home que pode facer calquer deporte, iso que ao final son das vista atrás e os resultados femeninos. Hai moitos que non son valorados como os masculinos, pero están aí e son do mesmo valor. E xa a nivel xeral, que credes que necesitamos na educación ou en cambiar comportamentos de persoas incluso máis maiores para que haxa unha igualdade real? Que necesitamos en xeral na sociedade? Que é o que falla igual? É que eu, a verdad que quero pensar que é un problema de educación. O sea, creo que parte diso, podo entender que hai xeracións de outra época, pero que, bueno, que todos podemos cambiar e aprender novas cousas, pero creo que parte diso. Ao final, tamén a nivel prensa non se tratan certos temas, creo que hai certas trabas ou está limitado hacia certo público. Entón, abrir esa vía de, ao final, por sorte, agora cada un escolle o que quere mirar. Por sorte podemos por internet pois acceder ao que tal, pero bueno, tamén eso te cerra o abanico a ver outras cousas que xa de por sí non verías. Entón, agora igual corremos o risco de que estamos moi centrados en ver solamente o que nos interesa, perderemos certas cousas que íbamos a ver de outra maneira. Entón, para esa xente que non se abre hacia o feminismo e un poquinho a igualdade, igual tamén o perdemos por aí. Ti, Ainhoa, que pensas? Como Lidia ou...? Sí, é algo que temos que todos ceder un pouco, porque ao final sí que é verdade que as outras xeracións ven moitos cambios que lle chocan, pero ao final é algo totalmente normal que unha muller poida facer calquer tipo de deporte. Nas prensas, por exemplo, na televisión, ou sí que moitas veces hai deportes, fútbol masculino velo a todas horas, fútbol femenino non. É un pouco pois normalizar que o fútbol femenino é igual que o fútbol masculino, que o taekwondo femenino é igual que o taekwondo masculino, pois nada, dar esa imaxe de normalidade. Perfecto, pois non sei se vos quedou igual algo por comentar, que quixerades comentar ou algo que se me esquecera. E nada, agora, como xa rematamos o turno de preguntas, eu quería saber se alguén do público que fixemos onte ten algunha curiosidade ou algunha pregunta que facerlle a Ainhoa ou a Lidia. Se queredes, é o voso turno. Bueno, dar la enhorabuena a Lidia y a Ainhoa por el trabajo que están haciendo y ojalá y nos sirvan de referentes. Estabais hablando del tema de la educación, yo estoy también de acuerdo. Quizás la clave esté en la educación, ¿no? Y que vosotras sirváis de referentes, ¿no? Para estas niños y, ¿no? Que vienen detrás, estas generaciones que vienen detrás. Y dar la enhorabuena a FEMURO por el trabajo que también están haciendo ellas en dar visibilidad a todo el tema de igualdad, y el tema del deporte es uno de ellos en los que vamos avanzando, pero como decís vosotros, en medios de comunicación está costando. Pero ya va yendo, así que todas sumando y haciendo fuerza para que vaya adelante. Gracias. ¿Alguien máis? Moitísimas gracias tanto a Concha como ás nosas compañeiras por mostrarnos que é posible ter referentes, mulleres no mundo deportivo, a pesar de que socialmente nos queda un pouquiño, non? Falaban elas dos medios de comunicación, do fútbol, e bueno, non só no fútbol, en calquer deporte. Vou a saludar tamén a Patricia, que está entre nós, porque ela tamén é árbitra, vale? Árbitra en femenino. Ela está nos acompañando, non te vou facer falar, pero sí que para ver, non? Que temos entre nós a dúas referentes, vale? Dúas referentes jóvenes que ademais dedicarse a este mundo masculinizado, pois dedicanse a outras moitas cousas. Seguro que, bueno, son referentes que espallan feminismo, bueno, nos coles, na súa vida personal, non? Porque ao final sempre tendemos tamén a pensar que temos que ser referentes grandes, e que está moi ben, temos moitas referentes maravillosas galegas que son, bueno, un inicio, pero é importante ser referentes tamén nas nosas casas e no noso día a día. Entonces,
Hola Patri, bueno, gracias a esta mesa por darnos tantos exemplos e mostrar que o mundo tamén, que o deporte tamén é un mundo no que as mulleres estamos presentes. Vamos agora cambiar escenario e seguimos ca seguinte mesa. Moitas gracias. Bueno, vamos a continuar ca xornada de hoxe. Tras esta primeira mesa de diálogo tan interesante e enriquecedora que centramos no ámbito deportivo, vamos a comezar cunha nova sesión, cun novo formato. Hasta ahora tivemos mesas de diálogo nas que participaron diferentes mulleres, intentamos traer a 2, 3 en cada ámbito, pero agora vamos a pasar pois a un formato máis íntimo. Neste formato vamos a facer entrevistas individuais con mulleres, neste caso a continuación do eido empresarial. Chámase Falamos con, en primeiro lugar vamos a ter a Carmen Lence, que ela nun inicio iba a estar aquí con nós presencialmente, pero bueno, como por diferentes circunstancias non nos pudo acompañar. Non obstante, ela quixo estar presente, vai non a facer virtualmente. Bueno, creo que hoxe as novas tecnoloxías teñen, bueno, cousiñas que mellorar, pero nestos casos son unha vantaxe, non? Ela non pode estar aquí con nós, pero vai nos acompañar pois respondendo as preguntas a través dun vídeo que nos fixo chegar.
Antes de comezar co vídeo, vou vos dar uns pequeniños apuntes para que coñezades mellor a Carmen Lence. Ela é a máxima executiva da empresa Grupo Leite Río, é unha muller lucense do rural que acabou liderando unha gran empresa galega que imagino que todos de vos coñeceredes. Entre as distincións que obtivo, destaca o Premio Empresaria CaixaBank e ela tamén se atopa entre as 100 mulleres líderes de España. Traballou en diferentes cidades como Asia, Europa e Estados Unidos. A súa paixón é o desenvolvemento do liderazgo e a creación de equipos altamente efectivos. Dende que dirixe a empresa familiar, o seu obxectivo é liderar o cambio de Leite Río cara a unha cultura de meritocracia e mentalidade emprendedora. Avala no seu espírito emprendedor e orientación a resultados, así como as súas habilidades de comunicación e de liderazgo de equipos, buscando o desenvolvemento dos traballadores. Carmen Lence tomou o liderazgo da empresa familiar cando faleceu o seu pai e foi moi criticada e tivo que loitar para que moitos homes da empresa a respetaran e entenderan que a política que iba a levar ela era diferente a de seu pai. E hoxe xa é unha empresaria referente para moitas mulleres e máis alá da súa empresa reivindica tamén a necesidade de romper co teito de cristal no rural. Así que nada, deixo vos co vídeo de Carmen e espero que o desfrutedes. Buenos días. Muchísimas gracias a FEMURO por invitarme hoy a participar en este evento. Siento no poder estar presencialmente, pero estaré encantada de responder las preguntas que me habéis enviado. La primera pregunta es, tu trayectoria es importante y destaca en tu carrera premios como el Premio CaixaBank a Mujer Empresaria y el estar dentro de la lista de las 100 mujeres líderes más importantes de España. ¿Qué supone esto para ti? Bueno, para mí supone principalmente un orgullo, porque al final, bueno, uno trabaja duramente y no ha sido nada fácil. He empezado en la empresa justamente pues cuando ha empezado la pandemia y después, bueno, pues un montón de tener la hostelería cerrada, hoy en día el problema con la inflación, etcétera, un montón de retos uno tras otro, como incluso el propio reto de sustituir a una persona como mi padre y cambiar la cultura de una empresa, ¿no? Y no es fácil, uno a veces se cansa, uno a veces piensa si lo está haciendo bien, si lo está haciendo mal, si merece la pena todo esto, y recibir reconocimientos y premios pues te anima a seguir luchando y te anima a seguir adelante y te hace ver que bueno, que algo bien debes de estar haciendo si al final te acaban dando pues estos reconocimientos, ¿no? Eso por una parte. Por otra parte, considero que sí, bueno, yo he recibido el premio CaixaBank a Mujer Empresaria, pero allá y fuera muchísimas otras mujeres empresarias que hacen una diferencia tan importante como la mía. Y también he recibido el premio a una de las mujeres con mayor liderazgo en España. Y al mismo tiempo reconozco que hay muchísimas mujeres ahí fuera que también son grandes líderes y hacen una gran diferencia en las sociedades en las que están. Y a lo mejor no tienen la visibilidad que tengo yo y por eso pues no reciben este reconocimiento. Y yo recibo este reconocimiento para mí, en mi cabeza, para ellas también. Porque al final este tipo de reconocimientos no es solamente para el que lo recibe, está reconociendo el trabajo de esas mujeres empresarias, el trabajo de esas mujeres líderes que hacen una diferencia en la sociedad en la que están. Para mí es un honor recibirlo en mi nombre, evidentemente, en el nombre de las personas que me ayudan a conseguir poner la empresa donde está y en el nombre de esas otras empresarias, de esas otras mujeres líderes que no tienen la visibilidad pero que hacen un trabajo tan bueno y que tiene tanto impacto como el que hago yo o muchísimo más. La siguiente pregunta es, Leite Río fue creado por tu padre. Tú has logrado ser líder en la empresa, pero hay muchas mujeres que tienen padres empresarios que por desgracia pues no lo logran. ¿Cuál es la diferencia? ¿Cuál es la clave para conseguir esto? Bueno, mi padre nació en el año 40 y definitivamente era un hombre de su época que bueno, pues que creía que el lugar de las mujeres era principalmente pues atendiendo a su familia, ¿no? Él siempre nos educó para algún día estar al frente de la empresa, pero de todas maneras siempre teniendo en cuenta que lo más importante era cuidar de nuestra familia, de nuestros hijos, de nuestro marido, etcétera, ¿no? Y realmente creo que si hubiera podido elegir, posiblemente hubiera elegido un hombre. No lo sé al 100%, pero él pensaba que sí, que yo estaba preparada, si no me hubiera dejado la empresa en mis manos, evidentemente, y al mismo tiempo, más que nada pensaba que
le dolía, ¿no?, que pudiera sacrificar a mi familia, el cuidado de mis hijos por estar al frente de la empresa. Y lo hacía por bien, ¿no? Lo hacía por bien, por pensar en lo que era lo mejor para mí, ¿no? Los padres siempre intentan lo mejor para los hijos, ¿no? Lo que pasa es que uno tiene que tener su propio criterio, su propia opinión, y a veces darse cuenta de que, bueno, pues lo que él piensa que es mejor para mí no tiene por qué ser lo mejor para mí, ¿no? Yo cuando tenía 23 años, pues me di cuenta de que definitivamente me tenía que ir de la empresa, porque mi padre era una persona pues que le costaba mucho delegar y que le costaba mucho dar responsabilidad, y yo tenía claro que si algún día quería estar al frente de la empresa como él decía, pues iba a tener que aprender en otro sitio, y cometer errores y probarme a mí misma, ¿no? Y fue lo que hice. Lo que hice fue irme cuando tenía unos 23 años y terminé la carrera fuera y trabajar fuera. Y mi padre en principio pues no lo entendió y le pareció muy mal, y le pareció que era un desprecio, que despreciaba pues lo que él me ofrecía, ¿no? Pero después, con el tiempo, se dio cuenta de que era lo mejor que pude haber hecho, porque me ayudó a ganar seguridad en mí misma y me ayudó a ganar experiencia que no había conseguido trabajando solamente para él. Aparte de tener pues eso, pues una buena educación, y el haber podido trabajar con otras empresas y aprender de otra manera a hacer las cosas, aparte de aprender idiomas, que hoy en día es muy importante, ¿no? Él al final de sus días pues me decía, Carmen, tú eres una mujer del mundo y tú puedes con todo. O sea que al final pues reconoció que tenía razón cuando me fui, básicamente. Aquí el consejo es: sigue tus sueños, sigue tu intuición y haz lo que tú piensas que tienes que hacer para conseguir que los demás te respeten y te den tu sitio. La siguiente pregunta es: imagino que él llevaría el negocio a su manera, y ahora tú lo haces a tu manera. ¿Qué os diferencia? Bueno, pues lo que nos diferencia es básicamente que, bueno, es que mi padre pues era el fruto de la educación que recibió y la sociedad en la que vivió, y las circunstancias en las que estaba la empresa en aquel momento. Él creó la empresa y las circunstancias en aquel momento pues eran diferentes de las de hoy, ¿no? Pues eran las primeras empresas lácteas que se creaban en España, había menos competencia, los supermercados no tenían la fuerza de negociación que tienen hoy. Por otro lado, pues tenían los retos que tiene un emprendedor, ¿no? De conseguir financiación, de hacer un equipo, de levantar una empresa, que es muy difícil, ¿no? Y él era un hombre pues criado bueno, pues en la dictadura de Franco, con la manera que pensaba la gente de aquella, ¿no? Yo soy una mujer que ha tenido oportunidades de educación que no tuvo mi padre. Tengo una carrera, tengo un MBA, he podido estudiar fuera, he podido aprender idiomas, he podido vivir y trabajar en otras empresas en diferentes países, y esto pues me ha ayudado a aprender de diferentes profesionales y de la manera de hacer en diferentes países, y te das cuenta de que hay muchas realidades diferentes y muchas maneras diferentes de hacer las cosas, y esto pues hace que tengas una gran flexibilidad a la hora de adaptarte a las situaciones y a la hora de pensar, ¿no? Pensar que no solamente hay un camino, y pensar que, no solamente, que quizás no tienes la razón, ¿no? Ser consciente de escuchar, de preguntar, de utilizar la experiencia y la sabiduría de otras personas, ¿no? Y esto es muy importante en el día de hoy, porque en el día de hoy pues estamos en una circunstancia muy diferente a la que se enfrentó mi padre. Yo me enfrento pues a una situación económica difícil, con una inflación pues como no se ha visto en los últimos 40 años, a una situación competitiva de mercado enorme, con la gran distribución que tiene una fuerza de negociación brutal, y donde mis competidores pues son multinacionales, que también tienen mucha más capacidad financiera que tengo yo quizás, y que pueden competir de una manera pues diferente, ¿no? Con quizás sus ventajas y sus desventajas, ¿no? Entonces esto hace que yo me tenga que apoyar en un equipo fuerte, un equipo que tiene que ser mucho más buenos que yo en cada uno de sus campos, y moverme rápido, porque el entorno cambia rápidamente y tengo que ser flexible y tengo que cambiar rápido y ser capaz de tomar decisiones
rápido y ejecutarlas rápido, ¿no? Porque es el mundo en el que estamos viviendo. Yo creo que mi manera de liderar se adapta a lo que necesitamos hoy, a las circunstancias de hoy, y la manera de liderar de mi padre se adaptaba pues, a las circunstancias que vivió, las circunstancias de un emprendedor, ¿no? La siguiente pregunta es ¿cómo y cuándo ha roto el techo de cristal? Bueno, yo creo que el techo de cristal lo rompemos un poco todos los días, ¿no? Por desgracia, las mujeres nos enfrentamos no solo al techo de cristal, pero en una buena parte a lo que se llama el sesgo inconsciente, que lo sufrimos tanto mujeres como hombres, ¿no? Y el sesgo inconsciente, pues un ejemplo puede ser cuando tu jefe piensas que, porque tú eres una mujer joven y tienes hijos pequeños, pues que es mejor no promoverte porque no vas a tener tiempo para cuidarlos, ¿no? O porque no te va a interesar. Y ellos toman esa decisión por ti, ¿no? O el sesgo inconsciente también, pues es como me ocurrió a mí en una ocasión, que me presento a un proyecto para una empresa que el CEO conocía a mi marido y sabía el puesto que tenía. Y entonces me dice, bueno, Carmen, este proyecto me parece estupendo, te queremos contratar, pero teniendo en cuenta lo que gana tu marido, me parece que pides demasiado. Y yo me quedé un poco sorprendida. ¿Y qué tiene que ver lo que gana mi marido con lo que pido yo? ¿No? Y dice, bueno, pues está claro que tu marido ya gana suficiente para atender a la familia. Sí, bueno, pero lo que gana mi marido es problema de él. Y lo que gano yo es problema mío. Es como si yo te digo, estoy pensando en contratar a tu hija, pero teniendo en cuenta lo que ganas tú, pues le voy a pagar 600 euros al mes, porque con lo que ganas tú ya le llega, ¿no? Pues sin embargo hay gente que realmente piensa, ¿no? que si tu marido gana bien, pues tu carrera y lo que ganas tú pues no es tan importante, ¿no? Y ese es su problema. Tú tienes que dejarles claro que tú no piensas así y que definitivamente no vas a aceptar eso, ¿no? Entonces eso es un poco lo que es romper el techo de cristal todos los días, ¿no? Ser conscientes de nuestros propios sesgos inconscientes y ser conscientes de los sesgos inconscientes de los demás y dejarles claros que tú no vas a pasar por eso y que ellos tienen su derecho de pensar como quieran, pero tú tienes tu derecho de pensar como a ti te da la gana y no tienes por qué aceptar que los demás definen qué es lo que vas a hacer o quién eres. Básicamente hay que luchar por nuestros derechos todos los días. La siguiente pregunta es, si fueras hombre, ¿hubiera sido igual? Pues no, si hubieras sido hombre hubiera sido diferente, definitivamente. En unas circunstancias para mejor y en otras circunstancias para peor. Yo durante unos años pues puse la carrera de mi marido y la educación de mis hijos por delante de mi propia carrera. Sí que es verdad que nos hemos ido cambiando de país teniendo en cuenta las ofertas de trabajo que tenía mi marido y siempre era para mejorar en su carrera. Y yo pues conseguía trabajo donde iba, pero siempre poniendo por delante las necesidades que tenía mi marido para su carrera, ¿no? Y eso pues fue duro para mí, porque en algunas veces pues sentía que podía hacer mucho más que conformarme con un trabajo que a lo mejor yo podía conseguir más que eso, pero era lo que conseguía en ese momento, ¿no? Teniendo en cuenta mis circunstancias de que al final iba a estar allí pues 2 o 3 años, ¿no? Y fue duro para mí. Al mismo tiempo, soy consciente de que si hubiera sido mi marido que dejara su trabajo, pues la gente también es machista para los maridos que soportan, que van detrás de sus mujeres, ¿no? La gente es mucho más tolerante cuando eres tú la que lo deja y entiende que tu marido es el principal, el que trae el pan a casa, ¿no? Pero en mi experiencia, viendo a otros hombres por el mundo, que eran ellos los que habían dejado el trabajo para seguir a su mujer, hay mucho, se juzga de una manera diferente. También hay machismo hacia esos hombres, por desgracia para ellos. Y tenemos que ser conscientes de que es tan válido que sea la mujer la que sacrifique por un momento, por un tiempo, su carrera para soportar a su marido, como al revés, ¿no? La siguiente pregunta es, ¿has sentido discriminación o más dificultades para que te tomen en serio? ¿Algún micromachismo que recuerdes y que tuvieras que afrontar? Bueno, yo creo que todos hemos tenido que afrontar algún micromachismo en algún momento, ¿no? Yo en mi propia empresa
pues alguna vez he tenido que aclarar, mira, cuando te digo que esto es así, no es una sugerencia, es que esto es así. Y estoy segura que mi padre no hubiera tenido que reforzar eso por segunda vez, ¿no? A veces a las mujeres, pues sobre todo porque tenemos un estilo de liderazgo pues mucho más colaborativo y mucho más asertivo en vez de agresivo, pues a veces la gente no entiende, sobre todo si han estado acostumbrados a una manera de liderar diferente, ¿no? No entiende que cuando yo digo que es así, aunque no lo diga a gritos, es que es así. y tienes que, bueno, pues que reforzar, ¿no? Ese tipo de situaciones y aclarar que porque sea, no porque diga las cosas de una manera menos agresiva, quiere decir que es opcional que se haga o que no se haga, básicamente, ¿no? La siguiente pregunta es, ¿qué supone gestionar tu propio negocio? Pues es un privilegio, definitivamente, porque tener tu empresa y tener el privilegio de hacer lo que te gusta, ¿no? Pues es un privilegio realmente. Y yo estoy muy agradecida de esta oportunidad. Realmente puedo decir que estoy viviendo mi sueño, ¿no? Y al mismo tiempo es una responsabilidad, porque al final llevar una empresa como esta pues es el trabajo de mucha gente, es el medio de vida de mucha gente, y eso es una gran responsabilidad. Y además es el patrimonio de mi familia, y eso también es una gran responsabilidad, ¿no? Para mí pensar que esto pudiera ir mal y que sea yo la que destruya lo que ha llevado tanto tiempo y a tanta gente construir, pues es un peso que se lleva encima. Es un peso que definitivamente tampoco te puede parar, ni te puede asustar, ni te puede dejar de tomar decisiones ni de tomar riesgos, ¿no? Es sencillamente ser consciente de que no se pueden tomar las decisiones a la ligera y de que no se te pueden tomar riesgos a la ligera, pero que de nuevo es el pan de mucha gente. La siguiente pregunta es, a esto le hay que sumar un factor clave, el rural. Es un hecho que, por desgracia, incrementa las dificultades para destacar y liderar en sectores. ¿Cómo se puede acabar con esto? Bueno, sí, por desgracia hoy la mujer en el rural pues no está teniendo las mismas oportunidades que los hombres. Y las consecuencias de esto son que pues las mujeres en el rural, sobre todo en edad fértil, pues están abandonando el rural, porque no encuentran un trabajo digno y porque a veces, aunque están trabajando en la propia explotación de la familia, pues tampoco se las pone como cotitulares, ¿no? Y se acaban yendo. Y esto es un peligro, porque, claro, son mujeres en edad fértil que se van y que tienen los hijos en otros sitios, en la ciudad, y que va a ser difícil que vuelvan, ¿no? Entonces tenemos un rural que cada vez está más masculinizado y más envejecido. Entonces, como no le demos oportunidades a la mujer en el rural, como no ayudemos a que monten empresa, como no ayudemos a que consigan trabajos de mayor calidad, pues dentro de poco vamos a quedarnos sin rural, y esto es un riesgo para todos. Y también hay que animar a las mujeres que ya están en el rural a que sean partícipes de órganos de gobierno, tanto de cooperativas como de asociaciones, y que hagan que su voz se oiga, que no lo dejen en manos de hombres solamente, ¿no? Porque nosotras somos las que tenemos que luchar por nuestros derechos. Si no tenemos representación, si no tenemos voz, nadie va a luchar por nosotros. Tenemos que ser nosotras las principales promotoras del cambio. La siguiente pregunta es, ¿qué crees que hace falta para conseguir una igualdad real? Yo creo que sobre todo educación. Educar a nuestros hijos en la igualdad y después educarnos a nosotros mismos en estas diferencias de género, estas diferencias inconscientes de las que hablaba antes. Ser conscientes de ellas y no dejarnos engañar por nuestras propias maneras de juzgar a los demás, ni dejarnos influenciar por la manera de pensar de los demás. Que un hombre piense que yo debería de estar en casa cuidando de mis hijos es problema de él, no problema mío. Yo pienso
que tengo todo el derecho de estar donde estoy, dirigiendo mi empresa. Y es lo que voy a hacer, por mucho, y sin importarme un pimiento lo que piensen los demás. La siguiente pregunta es: tú eres referente para muchas mujeres. ¿Qué consejo le darías a aquellas mujeres que te miran con admiración? Bueno, primero decirles que aquí no hay nada que admirar. Yo soy una mujer como muchas otras, madre, hija, esposa, amiga, que como muchas otras lo único que quiere es lo mejor para su familia y tener un impacto positivo en la sociedad en la que está. Y que si yo lo puedo hacer, también lo pueden hacer ellas. Yo no soy ni más lista, ni tengo nada especial. Lo único que tengo en especial es que creo en lo que hago, es que estoy dispuesta a pagar el precio para conseguir mis sueños, que es trabajar, básicamente, trabajar, creer en mí y tener claro por qué hago las cosas, ¿no? Que las hago porque creo en ellas y porque soy coherente con mis principios y con mis valores, ¿no? Y los demás, si también son coherentes con sus principios y sus valores y buscan lo mejor para su familia y para la sociedad en la que están, pues van a conseguir exactamente lo mismo que yo, hacer una diferencia, hacer una diferencia. Pues muchísimas gracias por este tiempo. Solamente despedirnos y espero que tengáis una muy buena jornada. Muchas gracias. Hasta luego. Bueno, despois deste vídeo magnífico de Carmen Lence, hoxe tamén nos acompaña outra empresaria e unha muller valente que é Inés Rodríguez. Inés Rodríguez vive en Allariz e é propietaria de Rir & Co, unha empresa que se define como un proxecto que nace do amor de Inés pola arte en todas as súas modalidades: artesanía, pintura, debuxo, deseño ou arquitectura. Disciplinas algunhas que practica Inés e outras que admira, un taller de elaboración de texidos artesanais e únicos. Esta empresa nace no ano 2017 e Inés é deseñadora textil artesana, creativa, investigadora e formadora. Ao longo da súa traxectoria profesional, con experiencia no mundo administrativo e empresarial, ademais de ser propietaria dun negocio anterior, El Principito Flores, chamábase, Inés recibiu numerosos premios, entre os que destacan ser referente galega da Asociación de Executivas de Galicia no 2018, o segundo premio a Excelencia Innovadora para Mulleres no Medio Rural no 2020 do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, ademais de finalista do Premio Nacional de Artesanía no 2020, entre outros galardóns. Benvida, Inés. Aí. Bueno, bo día a todas, moitas grazas, encantada de estar aquí convosco. A ti por acompañarnos. Antes de nada, gustaríanos conocerte un poquinho máis, entón, podes nos contar a tua historia de como chegaches a onde te topas hoxe? Bueno, é unha historia longa, creo que é unha historia de vida como a que seguramente ten moitas das mulleres que nos escoitan ou moitos dos que nos escoitan. Bueno, eu moi xovenciña, son de Ourense, aínda que agora vivo en Allariz. Bueno, terminados os meus estudos, esperando para entrar na universidade, por unhas circunstancias de vida, aprobo unha oposición e marcho a traballar como moita xente no 95, Administración Pública, na Axencia Tributaria, marcho a Canarias. Entón, con 18 anos, pois empezo a traballar. Sempre esa inquedanza de artes, como decía Conchi, toda esa inquedanza de artes e de artesanía e de traballo manual e creatividade estivo aí sempre prendida, non? Porque era unha cousa que creo que nacemos con cousas que nos gustan e logo ao longo de nosa vida vaise manifestando, non?
Entón, bueno, a carreira aprázase, a vida vai te levando a outro sitio porque xa tiñas unha vida resolta, non? E a vida nunca se resolve ata o final. Entón, neste caso, pois, bueno, pois sigo traballando, fago moitos cursos, moita formación, sigo formándome polas tardes, como moita xente. En un determinado momento, tamén por outra circunstancia vital, outro momento de vida, pois volto a Galicia. Neste impasse tiro de todas estas cousas que eu tiña feitas, monto unha empresa de decoración de eventos porque eran unha das cousas que aprendera nunha escola e dixen, bueno, pois ímonos a meter no mundo empresarial, non? En este caso, pois pasado o tempo, chego a Llariz e tamén por unha circunstancia persoal, neste caso unha aposta por a conciliación, porque teño 3 fillos, son, ademais de ser artesán, administrativa, son nai tamén, cousa que para min é moi importante. Entón teño 3 fillos e por un accidente de tráfico decido que a vida é moi curta e quero velos crecer e quero disfrutar deles. Entón tomo unha das decisións que creo que son máis drásticas na miña vida, que é pedir unha excedencia para cuidar da miña familia. Naquel momento foi unha decisión moi dura e moi mal vista, porque renunciaba a un posto fixo na administración de máis de 20 anos para ir a cuidar de 3 cativos pequenos. Tuve unha compañera de traballo, neste caso falando de micromachismos, como decía Carmen, que me dixo que tiña moita sorte de que o meu marido, que tamén é funcionario, me permitira coller esta excedencia para facer o que moitas querían facer e non se atrevían. Así marchei para a miña casa. Voltei a empezar de novo, a vida é empezar cada 3x4, non? Dixen, bueno, que recursos teño, que sei facer, que podo aprender, que podo amosar, que valor teño para poder dedicarme a outra cousa. E empecé durante esos 2 anos de excedencia a facer cursos que tiña pendientes, non? Esos 2 anos non só eran para os meus fillos, sino que tamén eran para facer todas esas cousas que eu en un determinado momento non fun capaz de decir quero facer isto porque a vida me pon outra cousa que é supostamente máis segura, non? Dediqueime a facer cursos, a completar cousas que sempre soñei, que sempre quixen durante esos 2 anos de formación, ao mesmo tempo que disfrutaba dos meus fillos. Foron unha época na que nunca deixei de traballar, porque realmente aos 3 meses estaba facendo cousas para tendas, facendo outras historias, non? E así empezou o taller. Viñémonos a Ourense a vivir no medio rural. Naquel entonces eu tiña claro que o medio rural iba a ser unha aposta de futuro, e creo que vai a ser unha aposta de futuro, o que hai que traballar é moito por ela, pero viñémonos a vivir a Llariz, restauramos, vivo nunha aldea nos Vilares, pretiño da Llariz, entre a Llariz e o concello de Celanova, cando nos empezamos éramos uns 100 veciños, non chegábamos. Hoxe en día hai moita xente xoven, temos parque, temos asociación de veciños, hai asociación de mulleres, o sea, que sí que hai moitas cousas. E dende ali, pois, arrancou todo. Entón, nese cambio de vida, nesa nova vida, decidiste ser a túa propia xefa. Que supuxo para ti? Por que decidiste xestionar o teu negocio? Pois a proposta de xestionario do meu negocio combinábase con dedicarte ás cousas que che gustan, non? Non era unha cuestión de unha renuncia, eu nunca falo de renuncia, é unha cousa que creo que as mulleres temos que aprender a non renunciar, creo que é unha das asignaturas pendientes que temos, non? Sino a combinar. Eu son moito de combinar. E como vos digo, hai moitas etapas ao longo da vida. Eu coido que a vida é un mudar constante, así yo conto aos meus fillos, non? Teño 3 fillos, como vos dixen, 2 rapaces e unha rapaza,
e tento que os tres sexan conscientes de que a vida non é estática, o sea, tú non chegas aquí, fas unha cousa, senón que vas pasando por diferentes etapas, non? E cada etapa da túa vida aportache unha cousa, e creo que ser conscientes deste cambio supón non renunciar, sabes? Eu non coido que se teñan que ter fillos se non queres, non coido que teñas que o éxito da vida sexa traballar ou acadar, como estamos falando hoxe, un determinado posto de traballo ou estar como xefa nunha empresa, non? Coido que hai moitas maneiras de ter éxito na vida e que se tú tes éxito na vida porque tes unha familia estupenda e iso foi por o que loitaches, cumpliches o teu soño, a túa función ou o que tú querías, non? Coido que non ten que ter límites ese querer, sexa o que sexa. Relacionado con isto de combinar e demais, ti dixeches unha vez que da fusión nacen os grandes proxectos. Por que crees que isto é así? Pois por o que te digo, creo que fusionar e saber combinar e saber mesturar as cousas como se fose unha boa receta é o que dá logo un bo resultado, non? Creo que é un traballo moito máis complexo que elexir solamente un camiño e decir, vou facer isto e por o medio vou perdendo outras cousas, porque como decía Carmen, agora tamén penso que se perden moitas oportunidades e se perde moita capacidade de atopar outras cousas que o mellor se sorprende e de esa fusión sempre nacen cousas boas. A parte, eu son unha persoa que busco moito a colaboración, non? Creo que os pequenos temos que colaborar porque somos pequenos e para encher un océano fan falta moitas gotas pequenas, non? Entón son das que enseguida busco colaboracións. Con respecto ao tema da colaboración, onte unhas compañeiras falaban de que o asociacionismo é a clave para conseguir tamén grandes éxitos, porque ao final, se nos xuntamos, consigues chegar máis lonxe a cadar as túas metas. Entón, ti crees que a colaboración é a clave, o asociacionismo é clave para loitar polo que queremos? Penso que non sei se será clave, pero penso que é complicado porque a xente tamén ten que aprender a facer colaboracionismo, non? Entón, creo que en Galicia isto de colaborar levámoslo un pouco mal, por un tema cultural, non? Pero coido que as novas xeracións teñen moi claro, e creo que temos moi claro, que sós non vamos a ningún lado, non? O sea, tú non camiñas só na túa casa cando eres pequeno, tes a túa familia que te achega, que te arroupa, cando encontras a alguén como Nadal ou como quen sexa, ou como cualquier muller referente, sempre di, se non fose por a miña familia, o meu profesor, a miña amiga ou o que sexa, non chegaría ata este punto. Entón, eu penso que sí que o asociacionismo e a colaboración, sobre todo no medio rural, é un xeito de sumar. E iso sempre, cando sumas, sempre tes visións distintas, sempre tes habilidades diferentes. Sobre todo, coido que para as mulleres tamén é unha posibilidade de organizarse, non? Neste caso, quédanos moito traballo por facer en moitos ámbitos, pero coido que o que máis temos que, ou desde o meu punto de vista, hacia onde temos que ir as mulleres é sobre todo a sororidade e o apoio entre nós. E iso a asociación e as colaboracións favorecen moito. Agora que falas tamén de medio rural, ti apostas claramente polo medio rural, pero moitas veces costa acadar metas dende o rural. Ti crees que é así? Con que hai que romper para logralo? Pois eu penso que o medio rural é un medio agora moi falado, pero pouco traballado. Entón, coido que todos somos rurais, todos queremos ser rurais, aínda que vivamos en Ourense ou en Madrid, non? Eu tuve unha experiencia fai pouco un foro a nivel nacional, rural, onde fomos invitados, moita xente que non vivía no rural, pero que teorizaba moito no rural, estaba aquí en riba, e os que traballábamos realmente no rural ou éramos emprendedores ou tiñamos algún tipo de traballo relacionado co impacto no medio directamente, pois estábamos como nun recuncho ali na esquina falando todos, non? Creo que hai que darlle valor aos proxectos, creo que hai que teorizar menos e traballar máis,
creo que hai que poñer os medios para que, sobre todo as mulleres, queden no medio rural, non por procrear, porque a min isto de procrear como que é unha cousa que... teño 3 fillos, e estuve encantada de telos. Pero isto de que as mulleres quedemos para procrear, eu creo que debemos quedar para crear, para facer cousas para os colectivos, que temos que facer cousas para o resto da sociedade, que temos moitas cousas que aportar, non? Creo que unha das cousas que estou de acordo con Carmen é o noso liderazgo. Lideramos de outro xeito, impactamos de outro xeito, vemos a vida de outro xeito, tendemos a coidar e a recoller, pois ao mellor ese impacto positivo ten que ir hacia o medio rural que precisa que se recolla, que se precisa que se coide, coido que temos que poñer en valor os nosos valores, pero primeiro temos que coñecernos, o sea, non creo que sea un xeito... Eu estou un pouco en contra de loitar. Eu son máis de acoller, de recoller e de xuntar, non? Na loita perdese moito traballo e moito esforzo, entón eu penso que hai que crear. E hai que cambiar tamén a linguaxe, non? Porque temos poucos recursos, temos pouco planeta, temos poucas cousas, e temos que aproveitar todo o que cada un de nós pode aportar, non? Sobre todo as mulleres, ese impacto a hora de ter en conta como facemos o noso liderazgo, non? O sea, e que ese liderazgo sexa un impacto positivo. Creo que no rural a visión da muller é necesaria por como ve ela o mundo, non? E como o entendemos. E ao final, emprender, imagino que os homes emprenderán dunha maneira, as mulleres doutras, pero parece que a veces as mulleres costalle máis emprender e crear os seus propios negocios. Non sei se estás de acordo comigo. Pois non, porque creo que a maioría das mulleres autónomas en Galicia somos, o sea, as maiorías das autónomas en Galicia somos mulleres. Entón, creo que somos moi valientes, en este caso sempre o fumos, non? Non coido que non teñamos ningunha de nós unha avoa que se adicase a facer un montón de cousas, que vendera rosquillas ou que ao mesmo tempo coidara do gando. No meu caso, as mulleres do textil que teceran por a noite mentras estaban facendo un montón de cousas, e creo que a muller galega especialmente é unha muller forte. A miña abuela contábame sempre que ela era a que trataba co gando cando iba a Cañiza a vender os porcos, non? E era unha muller intelixente. As mulleres galegas somos mulleres moi moi fortes e con moita resiliencia e con moitos valores que creo que as mulleres xóvenes non deberamos perder. Os valores das nosas aboas, sobre todo das aboas do rural, que son a inmensa maioría, non deberíamos perder eses valores. Deberíamos miralas a elas como referentes, como mulleres fortes que foron capaces de facer un montón de cousas e de deixarnos un campo absolutamente abonado que non podemos perder. O sea, non podemos desbotar todo o que a miña avoa ou a miña nai conseguiu antes que nós, non? E agora que falas de referentes, tamén te quería preguntar, xa temos claro que a tua avoa foi unha referente máxima, e máis ali da tua avoa, que referentes tiveches ti ao largo da tua vida? Bueno, eu teño como referentes a casi todas as mulleres que as que me teño encontrado, non? Admiro moito o traballo das mulleres. Creo que debemos ser moi tolerantes cas mulleres que temos ao noso redor. Creo que non debemos xuzgar, que cada unha de nós debe ter a capacidade de poder decidir. En esa decisión está a liberdade. A decisión de cada momento, o sea, decidir se quere ser unha grande executiva e estar na OTAN, non? Nestes días escoitaba eu moitas estas cousas de que non estábamos ali na OTAN, e que era un pouco triste que ao resto das mulleres se dedicaran á cultura, esa imaxe. Eu penso e planteáxabame escoitando isto, si todas temos que ser xefas. E se non somos xefas, somos fracasadas. Porque neste caso, a miña abuela era unha muller completamente feliz porque tiña o seu obxectivo cumprido, que era ter unha familia, acadar unha serie de cousas na súa vida, e cando chegou ao final, ela tiña este obxectivo cumprido. Entón, eu penso que como persoa e como muller, tú tes que decidir que é o que queres, que é o que che gusta, se queres o emprendemento, se queres a túa vida, se queres a familia, e o resto das mulleres que sabemos o que costa,
respetar. O sea, non podemos xuzgar. Como que agora pensamos que ser mulleres potentes ou así é sempre ser unha líder. É igual... Hai moitos xeitos de liderar. O sea, podes liderar dende a túa casa, coa tua familia. Claro, podes liderar en inclusión, podes liderar nun centro de acollida, podes liderar na túa casa, na educación dos teus fillos. Eu non sei si todas deberíamos ser unhas grandes executivas que renunciáramos a un montón de cousas para ter unha vida de traballo e que o millor cando chegues a unha determinada idade te des conta de que a mitad da túa vida está baleira. Non sei se iso é o éxito. Para min non. Entón entendo que para ti renunciar non foi deixar o teu traballo na administración, non foi algo que renunciaches. A ver, non foi unha renuncia a un momento de vida. Sí que foi difícil porque a sociedade entende que eso é o éxito. Pero sí que é certo que o éxito está onde tú pos o foco. E cada un pon o foco no que nese momento lle interesa na vida. Tú podes poñer o foco no teu traballo porque queres ser unha persoa xefe, liderar unha empresa como o caso de Carmen ou tal, ou non. E non por eso eres menos válido ou non acadaches os teus obxectivos. É que coido que os obxectivos de vida deben cambiar un pouco. Coido que as mulleres debemos estar en lugares donde eso se permita. Sí que coido que como decía Carmen, temos que estar en órganos de representación e temos que tal, pero non por acadar o mismo posto cos homes, sino por cambiar as cousas e porque as cousas se vexan de outro xeito, non porque eso sexa o liderazgo ou porque eso sexa o éxito para as mulleres. Non coido eu que a igualdade sexa acadar o mismo lugar que os homes tendo que renunciar a moitas cousas. Entón, ti consideras que igual non tiveches que renunciar a nada ou ao longo da tua vida sí que... Foi unha decisión, pero o mismo que o que decía Carmen, non? Se un home decide, se nunha parella se decide que unha das persoas da parella, sexa home, sexa muller, por as circunstancias que sexan, porque cuidas mellor dos teus fillos, porque te entendes mellor con eles, porque tú o decides así, porque tú o queres facer, e é unha decisión personal, ninguén ten que xuzgar. En este caso, a vida está chea de renuncias. O máis interesante é que non sexa só a muller a que teña que renunciar e que toda a sociedade normalicemos, mulleres e homes, que si a muller renuncia non pasa nada e se o home renuncia tampouco. Sabes? Porque non é que o home renuncie. Mira, vou vos contar un caso que é moi simpático. Cando eu levaba os meus fillos ao parque, ao principio de todo, nos tentamos na miña casa entre o meu marido e eu que sexa unha religión igualitaria. A veces non sempre é así, non? Pero eu levaba os nenos ao parque e eu era unha muller que renunciara. Era unha muller sacrificada. E o meu marido levaba os nenos ao parque e era unha maravilla de home. E todo o mundo me decía, que sorte tes, que che leva os nenos ao parque, que tal, e que cual. E eu lle decía, pero que é o seu pai? Levaos ao parque igual que os levo eu. Pero isto, quen mo decía, eran mulleres. Entón, eu creo que a educación ten que empezar por nós. E temos que ser nós a que non xuzguemos a ninguén. E non digamos, esta muller, fíxate tú, está neste posto, pero claro, pobriña, non ten fillos, non ten tal. É unha decisión persoal. Completamente persoal. Se non ten fillos, o mellor é ou por oposto ou porque non nos quere ter. E non pasa absolutamente nada. Igual que un home. Pero creo que somos nós, as mulleres, nas que en moitos casos tamén botamos un pouco pedras contra o noso tellado. E voltando un pouquiño xa ao mundo da artesanía, que é o teu, que é o que che gusta e demais, ti crees que hai unha igualdade de condicións nese ámbito?
Neste caso, na artesanía sí. Na artesanía sí, porque a ver, é unha profesión máis creativa, sí que é verdade que somos moitas mulleres as que o facemos, no caso do tecido, que é o meu caso, é unha profesión absolutamente de mulleres, está moi vinculada co universo femenino históricamente, entón somos moitísimas mulleres, aí sí que teñen un pouco máis de problema os homes para entrar, e existe ao millor non por ser muller, sino ao mellor máis por o colectivo, non? Por o que ten o colectivo, porque está máis asociado a un ámbito, o mundo rural, que sí que está como máis denostado, non? O tema das mulleres, creo que o que eu teño notado é que é máis complexo entrar nos ámbitos de poder. Como artesanía non vamos no ámbito de poder, sino que vamos no ámbito creativo, e poñovos un exemplo super claro, non? Outras das referentes que eu teño, sobre todo no ámbito textil e relacionadas con artesanía, son as mulleres da Bauhaus, non? Agora que está tan de moda todo isto da New European Bauhaus, pois isto ven dun movimento que se fai nos anos 50, despois da posguerra, e que neste caso o lidera Walter Gropius, pero que realmente o motor de todo este movimento foron mulleres e mulleres que estuveron no ámbito sobre todo do tecido, non? Persoas, mulleres como Annie Alves ou Guta Oti Berger ou Gunta Scholz, foron mulleres que nese momento non se lles permitiu acceder á escola de Dessau, que era a que lideraba a New European todavía non, lideraba a Bauhaus, e foron mulleres que neste caso, por a súa condición de muller, aínda que eran artistas e deseñadoras tamén, non se lles permitiu deseñar estar na parte de ideoloxía ou de creatividade. E que fixeron estas mulleres? Pois estas mulleres o que fixeron, como as levaron ao taller de tecidos, que era o que ás mulleres lle correspondía, elas contactaron con artesáns e fixeron o que fan as mulleres, o que facemos xeralmente as mulleres, que é dar unha volta e acadar os mesmos resultados con outros recursos. E elas o que fixeron foi a apostar por esa artesanía e aplicar todos os seus coñecementos de deseño, como que solamente nos queda estar no taller de tecido, imos de sacar o máximo partido posible. Por eso para min son unhas referentes, porque elas instauraron as bases do que hoxe é o diseño industrial en todo o mundo. Entón, coido que ese é o camiño, non renunciar e apostar por poñer os nosos valores e traballar pouco a pouco para que logo esa semente chegue a dar un fruto que realmente está aí, aínda que hoxe en día, casi máis de 50 anos despois, se lle reconoce o seu traballo. Nese momento, por suposto, non. E aínda que as mulleres sexan máis no eido da artesanía, sí que é certo que igual non tanto as mulleres xóvenes, pero as maiores non o ven tanto como unha forma de vivir, unha forma de gañar diñeiro, senón que é como un pasatempo. Non sei por que crees que pasaba isto ou pasa. Pois eu penso que se asocia moito a artesanía co tema das manualidades. Entón, como as mulleres nos gusta moito isto de facer cousas cas mans, porque somos moi hábiles cas mans, é un valor que temos, non? O tema da costura, de todas as cousas manuais que as mulleres neste caso, sobre todo a habilidade fina e psicomotricidade fina, non? E somos moi creativas porque evidentemente a nosa cabeza tamén é unha cousa que as mulleres sempre tamén teñen esta búsqueda de recursos, que é un valor que creo que temos as mulleres, non só con respecto ás manualidades ou artesanía, senón a moitas outras cousas, pois non se ve como un medio de vida, pero sí que é verdad que hai unha capacidade e unha industria que está crecendo no mundo, que é a economía creativa ou a industria laranxa, que non só abrangue a artesanía, abrangue as artes, abrangue o deseño, abrangue a cultura, que é moi importante, a cultura no medio rural, por moitas cousas, e creo que desde ese punto de vista sí que para as mulleres xóvenes e para os xóvenes en xeral sí que se abre unha posibilidade donde aplicar creatividade unida a moitas outras cousas, non? A industrias digitais, e esas posibilidades sí que están no rural, non? Moita xente veuse a traballar remoto o rural e a artesanía e o rural está moi vencellada. Eu neste caso tamén promovo unha artesanía
artesanía máis contemporánea, unha artesanía que este ligada á innovación, porque é o que vos digo, non son de renunciar, entón, por que non fusionar a artesanía coa innovación e buscar novos eidos de traballo, que neste caso no mundo rural hai moitas posibilidades, desde a packaging, deseño, artesanía de alta calidade, turismo cultural de alta calidade, donde a artesanía sí que tamén temos moito que decir. Estamos rematando, quero facerche dúas preguntiñas máis. A primeira delas é que consello lle darías ti ás novas xeracións que teñan dúbidas en emprender ou en montar o seu propio negocio? Que lles dirías a esas mulleres? Pois eu lles diría sobre todo formación. Paréceme fundamental a formación en todos os eidos, que non é o mesmo que a educación. A educación tamén é moi importante, sobre todo para as que somos nais. O exemplo tamén é moi importante, o sea, que estén outras mulleres como Carmen ou como a min no medio rural, creo que pode ser que anime a outra xente a acadalo. Non é fácil, pero non é fácil en ningún ámbito, o sea, hoxe en día non hai nada fácil, ni siquiera ser influencer en Instagram é unha cousa fácil, así que coido que unha das claves é o traballo. Si tes formación e tes axuda, tes o camiño moito máis claro e moito máis llano, máis que nada porque tes máis recursos, non? E coñeces máis cousas. Creo que é superimportante tamén mirar un pouco cara fora, non? Que están facendo outros lugares, que se está facendo noutros sitios, que está facendo esta persoa que está no meu sector, e sobre todo bulir moito. Sabes, facer moito traballo de contactar, de ir a institucións, de asociacións. Sempre hai alguén que te pode botar unha man, non? Antes de tirar a toalla e decir que non é posible, sempre hai moitas cousas. Agora mesmo, por sorte, vivimos un momento dulce para o mundo rural, donde hai moitas axudas, donde hai moita inquedanza, donde hai moito interese, e eu penso que hai moitas oportunidades de negocio para a xente xoven que están no rural e hai que traballalas, pero como todo na vida. Eu sempre, cando vexo moita xente que vai fora, por exemplo, xente xoven, non, que marcha con moita formación a Londres ou a sitios así como moi lonxe, eu que estuve vivindo tamén noutro lugar e sei que é duro comenzar un sitio que non é a túa casa, porque estás sobre todo só e aillado, e este acompañamento, non, que o que estamos tan acostumbrados en Galicia, eu creo que é unha fortaleza, non, para todos nós. E vas a facer cousas como de camareiro ou de cousas así ata conseguir un traballo como máis... Non sei se eso no rural non sería posible acadar un medio de vida digno para poder traballar e ter simplemente unha vida digna ca que poder formar o estilo de vida ou o plantexamento de vida que tú queiras, non? E moita xente xove non se plantexa eso. Coido que porque o rural non está moi ben visto. E iso tamén hai que mudalo, como das mulleres. Hai que comezar a cambiar esa idea. Tamén. Nada, xa para rematar, gustaríame saber cal pensas que para ti a clave para romper co teito de cristal. Pois eu creo que a clave para romper co teito de cristal surdiu en varias cousas que levo oído desde que estou aquí sentada escoitando a Carmen e as compañeiras anteriores, non? Creo que a normalización do papel da muller é importante en todos os ámbitos, no ámbito deportivo, que falaban as compañeiras, e sobre todo que non nos asustemos de que estén as mulleres en moitos lugares distintos, onde elas que irán estar cada unha no espacio que la decida, non? Creo que o respeto é fundamental, sobre todo por parte das mulleres, o que vos falaba antes, porque ninguén mellor que nós entendemos o que unha muller ten que facer. Entón, coido que o machismo é terrible, pero o machismo que ven dunha muller é todavía peor. E logo, finalmente, pois coido que a nosa sociedade tamén que ten que cambiar a educación no referencia do que é acadar o teito de cristal, o sea, que é acadar o éxito. Porque o éxito mellor é liderar un equipo, o éxito mellor é ter o teu proxecto de negocio, o éxito é
que tú teñas unha vida que tú consideres que é a que tú tiñas que ter. Eu non sei se estar na cumbre da OTAN é un teito de cristal ou non. E solamente a única pena que a min me dá esa parte é que non teñamos as mulleres a posibilidade de traballar nos programas de implementación de cultura ou proxectos públicos para outras mulleres ou para a sociedade en xeral e amosar o noso modo de vida. Esa é a mágoa que a mí me dá, non cantas mulleres hai. Perfecto, pois nada, Inés, moitísimas gracias por acompañarnos. Como sempre, non sei se alguén do público ten algunha pregunta para Inés que queira trasladarlle. Gracias. Me han gustado mucho tus palabras, Inés. Moitas gracias. Yo estoy en la Asociación de Mulleres Rurais de Sarriaus. Pertenezco tamén á Asociación Escola Rural de Saude da Limia. Aquí estoy con FEMURO apoyando en lo que puedo, ¿no? Has hablado de colaboracionismo y nosotros también en otras asociaciones también pensamos que la clave está en sumar. En sumar entre todos, porque si sumamos recursos, si sumamos visualización, si sumamos colaboraciones, el resultado va a ser muchísimo mejor, se va a multiplicar. Nosotros en Escola Rural de Saude da Limia encontramos una cierta resistencia. Creo que en general, en la administración, en las asociaciones, entre las mujeres también, por supuesto dentro de todos los ámbitos, no hay mucha costumbre de colaborar. Como que entiendo yo que personalizamos demasiado, quizás. ¿No? Nos cuesta mucho llegar a avanzar, entonces yo creo que avanzaríamos muchísimo más si vamos acompañados, ¿no? Está ese dicho por ahí, ¿no? De que si quieres ir lejos, ve sola, pero si quieres ir, ¿cómo es? Si quieres llegar, vete acompañado. Así era, ¿no? Ves acompañado. Nosotros somos por ahí. Yo pienso que por ahí va la cuestión. Yo en este caso estoy convencida contigo. Yo creo que es un tema cultural, ¿no? Hay otros lugares o hay hay otras zonas. A ver, yo creo que en general a todos nos cuesta colaborar en todas las partes. En Galicia mucho, porque somos muy minifundistas, ¿no? Entonces esto de lo nuestro y tal, pues es complicado, ¿no? Para colaborar hay que ceder. Y entonces esto se aprende, como se aprende en otras cosas en el colegio. Tienes que aprender a ceder, tienes que aprender a escuchar, tienes que valorar las ideas de los demás. Y esto siempre es difícil, ¿no? Siempre, porque todos pensamos que tenemos la razón, que lo hacemos lo mejor, que lo nuestro es lo que vale, que nosotros sabemos más que nadie. Y entonces creo que por eso yo reivindico mucho la filosofía de madre, ¿no? El tema de que cuando tú tienes hijos, yo tengo 3 hijos, ¿no? Y yo tengo que escuchar a los 3. Los 3 son distintos, los 3 piden cosas diferentes, los 3 quieren cosas diferentes, quieren ir a sitios distintos, quieren tal. Entonces, es simplemente ejercitar este trabajo que hacemos todos los días, ¿no? Yo creo que yo fui a una entrevista de trabajo una vez y me decían, ¿por qué crees tú que tienes tanta capacidad para poder colaborar? Digo, pues porque soy madre y entonces tengo que hacer muchas cosas a la vez, tengo que escuchar a mis hijos, tengo que entenderlos, tengo que tal. Yo creo que si todo esto lo pusiéramos en valor con referencia a otras partes de nuestro trabajo, ¿no? O sea, extrapolemos todas estas cosas a otros encuentros, a otras zonas de trabajo, a otros grupos de mujeres. No todas las mujeres en todos los sitios tenemos las mismas necesidades. No todas las mujeres en todos los colectivos ni en todas las zonas tienen las mismas necesidades. Ni todos los puntos en el rural viven de lo mismo. Hay zonas que tienen ganadería, hay zonas que tal, y las mujeres igual. Hay mujeres que reivindican un trabajo, hay mujeres que reivindican protección, hay mujeres que reivindican dignidad porque no la tienen, y hay otras mujeres que reivindican oportunidades porque están en otro punto. Entonces creo que esa diversidad es enriquecedora y que te abre muchísimos campos para trabajar. Entonces no creo que todas debamos trabajar
o debamos estar en los mismos puntos trabajando, porque no todas tenemos las mismas necesidades. Y creo que la colaboración para eso es absolutamente fundamental. De acuerdo, totalmente. Muy bonitas palabras. Gracias. Non sei se alguén máis quere aportar algo, non só preguntar, sino igual reflexionar con ela. Bueno, vamos a agradecer en primeiro lugar a Inés por esta aportación tan interesante. Eu creo que foi un pouquiño a reflexión, non, de que é romper o teito. Nos podemos romper o teito cando alcanzamos esos postos de poder e de responsabilidade. É necesario que estemos aí, que as novas xeracións vexan que podemos ocupar estes postos e que estamos capacitadas, pero que podemos romper o teito tamén sendo nais, sendo compañeiras, nas nosas casas, na rúa. É dicir, isto é algo moi personal, que é importantísimo que estemos aí, pero que cada unha pois teña a posibilidade polo menos de decidir onde rompe o teito. Vamos a despedirnos dela. Moitísimas gracias, Inés. Foi un placer, a verdad. Un placer. E, bueno, sin máis, vamos a facer un pequeniño descanso de media horiña, máis ou menos. Na cafetería do auditorio podedes disfrutar, bueno, de café, temos bica e demais para coller forzas, e así, bueno, pois xa terminamos ca xornada, pois eso, media horiña xa nos volvemos a ver. Non se pode comer nas instalacións, o sea, na cafetería sí, pero non podedes salir por o auditorio comendo, entonces, bueno, recordaos isto. Gracias por estar con nós e vémonos a volta.
noso Foro da Igualdade, estamos xa, bueno, casi finalizando, estamos moi agradecidas de que nos acompañedes nesta xornada, vamos a continuar co formato que empregamos antes do descanso, unha nova sección de Falamos con, que como xa sabedes, pois é máis íntima, máis de tú a tú, e nesta ocasión vamos a falar dun sentimento que eu estou segura que todas as persoas presentes, ai que me como telón, todas as persoas presentes compartimos, que é o noso querido Entroido. Creo que despois da pandemia, en ese parón, ademais de outras moitas cousas, pois foi algo que nos faltou, que é sin duda unha etapa do noso ano que desfrutamos con paixón todos e todas, que lle dá moita vida non só a nós mesmas, senón ás vilas, cada entroido con as súas peculiaridades, pero bueno, o sentimento é común. Para introducir esta temática, hoxe contamos con Noa Sobrino Lamas, ela é peliqueira en Laza, como sabedes o peliqueiro é peliqueira, é característico de Laza, e bueno, xunto con Concha como anteriormente, vamos a falar das implicacións deste entroido sobre, bueno, relacionado co teito de cristal. Vamos a recibir a Noa cun forte aplauso. Gracias. Bueno, Noa Sobrino é unha moza de Verín e de Laza, é unha muller con principios, entroideira, reivindicativa e loitadora. Noa é peliqueira e o pasado ano homenaxeou a Beni Canteira, unha das primeiras lazanas en vestir o traxe, que faleceu o pasado 9 de novembro de 2020 no País Vasco. Noa tamén quixo con un poema homenaxear a todas as mulleres peliqueiras. Este ano estreou a súa careta a que, como dixo ela, leva a todas as peliqueiras, a todas as entroideiras e a todas as mulleres que teñen unha loba dentro. Espero que logo nos explique un pouquiño isto. E hoxe acompáñanos e coido que a mellor maneira de coñecer esa homenaxe que Noa nos recite o poema que lle fixo a Beni Canteira e as peliqueiras de Laza. Cuatro cousas hai en Laza que non hai na terra enteira: peliqueiros, maragatos, as formigas e a morena. E ulas nosas peliqueiras. Son cousas domes, a forza e a grandeza. Así o quixo Dios, así o fixo a natureza. Dicían as vellas, era a súa condición poñerlle a pañoleta ao seu amado corazón. Un cacho de bica para o meter na faixa, o sequeado con bico, laiando a picota baixa. 7 pesetas pedían por un traxe alquilar, a forrar a paga dun mes, traballar, segar, sudar. Meses e meses, mallando nas telas para que só os homes podían poñelas. Meses e meses, xogando cas agullas para que só os homes o lozan nas rúas. Non lles dan os cuartos para os alquilar, a labrar oportunidades, toca confeccionar. Un día unha muller de vestir a vestirse pasou, era Beni e non outra, que cun EI arreou. 24 de abril do 53, narceu a nosa Benita Canteira, filla de cima de vila, xa apuntaba entroideira. De familia humilde, de pai canteiro, adorábanse un ou outro, el xa era peliqueiro. E ven a canteira, a picota comeza a sentila, por diante a mí Maila Rocío e a Rita remata a fila. As voltas na cera, lumen cada carreiriña, latente o corazón e boa posturiña. Que o peliqueiro? Pouca explicación, todo ven de dentro, sentimento e paixón. Corre pola sangre, orgullo e tradición, unha mão na zamarra, a outra no corazón. Non se espera delas, co leve mai alma, co crecer das tetas pensan que chega a calma. Pero as nosas lazanas pasarán a tradición, elas fixeron valer o que realmente son, guerreiras, devanceiras, senlleiras, sempre peliqueiras. Levantai as caretas, a Beni ha de vos ouvir, berrar co peito pro ceo, berrar todo o voso sentir. E baixai as caretas, que a Beni ha de vos ver, facer sonar as chocas, facer o pueblo arder. Gracias. Jolín, os pelos un pouquiño de punta. Contanos un pouquiño, Noa, quen foi Beni Canteira, que foi para ti, por que decidiches homenaxeala con este poema?
Vale, pois Beni Canteira foi unha das primeiras mulleres que se vestiu de peliqueira. Tuvo unha gran sona en Laza xunto con outras personaxes que comento no poema, como son Rocío, Mimi e a Rita. Como son tan poucas mulleres ali, chaman a atención e sobre todo pola súa forma de ser, tan valentes, tan loitadoras, que corrían na cera con todo o lume nos pés. O pasado 9 de novembro, como dixo Concha, morreu. E a partir de aí hubo unha gran sona en Laza. Carmen, unha muller de Laza, tamén escritora, fixe un poema e tamén mencionou, e iso foi unha gran inspiración para min. E xusto coincidiu con que, facendo o traballo de fin de curso, unha profesora me propuxo facer algo adorando a unha muller. Non se me ocurriu mellor idea que facer algo da miña terra, que é o peliqueiro. E aproveitei a ocasión para homenaxear a Benita, valéndome de cousas que o meu pai me contaba e outras mulleres que correron por ali, facer o mismo con elas. E onde nace ese sentimento teu polo entroide, polo traxe de Laza? Pois, de feito, teño unha foto que me encanta, que son eu pequeniña e xa estaba no colo da miña mai en Laza, vestida de entroideira. É algo que o nacer ali lévalo na sangre, como digo no poema, que ao final inculcancho desde pequeno. Tú estás aprendendo a camiñar e estás aprendendo a correr cas chocas xa. É algo que levas dentro, é que ven de familia, ven de tradición, é que é un sentimento que une a todo Laza. Normalmente, como sabemos xa todos, como explicabas ti, é habitual ver pola Picota a homes debaixo do peliqueiro. Por que crees que pasa isto? Por que as mulleres non se atrevían antes a polo traxe? Por que son as menos as que poñen o traxe? Bueno, isto que intento explicar no meu poema, nunha primeira parte falo da primeira causa que creo que é a máis, como dice, que porque así o quixo Dios e así o quixo a natureza. Foi a excusa para todo, que o home valía e a muller non, por natureza. É a excusa que utilizamos para todo. Esa pode ser a primeira causa. A segunda, xa digo, descubrín investigando un pouco co meu pai, que antes, como sabedes, non había traxes. Por aí, na túa casa non tiñas un traxe. Entón, tiñas que alquilalo. Había moi poucos e eran moi caros, e alquilábalo por horas. E ibas a casa, cambiábalo e deixabas o seguinte que o tiña alquilado. Entón, eso era carísimo, e ao final que traballaba era home. Quen viña de Suiza, do estranxeiro, era home. Quen tiña cartos era home. E era o único que podía permitirse facer eso. E o que digo é irónico que ao final os homes eran os que se podían permitir polo, aínda que fora un par de horas, e as mulleres eran quen o facía, porque quen cosiera as mulleres. Pero puñan os homes. E foi Beni a que rompeu con todo eso, non? Sí, despois, unha vez que empezaron a facerse máis traxes, no pueblo había máis, era máis barato, tú, ao mellor, na túa casa xa tiñas un do teu abuelo, xa te podías permitir decir, bueno, pois, ahora quero por o peliqueiro. E así foi como as mulleres empezaron a decir, pois eu tamén o quero por, rompendo con moitas barreras, pero... E ti, cando foi a primeira vez que puxeches o peliqueiro? Pois eu foi curioso, porque normalmente empezas de moi pequena. Pero os meus pais sempre dixeron que unha vez que pos o peliqueiro te lo que por ben, non vale por o peliqueiro ir no colo da mai. Entonces non mo quixeron por hasta que o pedín. Eu teñolle pánico ás agullas e as inyeccións, entón non quería, porque sabedes que vai cosido, non mo quería por. E ao final faltaban 2 semanas po entroido, era un vernes de folión de chocas, puxen os chocos, sentíme tamén que dixen, pois ahora quero polo. E en 2 semanas o meu pai moveu o ceo de terra para que eu pudera por o peliqueiro e puxen ese ano con meu irmão. Tería menos de 10 anos. E desde entón todos os entroidos? Todos, non fallei un, ni siquiera que a pandemia. E todos os días ou que días os solías por? Ao principio puña o domingo e martes, porque o lunes ensúciase, hai máis xente, máis problemas, máis tiranche unha botella e caes. Pero estes 2 últimos anos o lunes é o meu día favorito, teño posto. E que nos vimos, que os que te conocemos vimos que puxeches o traxe o lunes das formigas, e aparte de que se ensucia o traxe, ese día Laza non se entra na Picota, ese día os peliqueiros e a peliqueira como ti dan descaña. Claro, é que é bonito. Pero tes que atreverte, tuveches que botarlle moito coraxe para decidir polo ese día. Si, de feito, acórdome, nos subimos, cando botaron as formigas, subimos para un bar, que ali a xente super boa, sempre che cede o teu bar, a túa casa, para que te podas resguardar. Marchamos pola parte de atrás, xusto pola subida da Picota,
estaba eu diante e o meu irmão detrás, puxemos as caretas e todo o mundo xirouse, empezou a vernos, a apartarse correndo, entrou unha adrenalina que baixei a careta, respirei profundo e boteime a correr, e foi das mellores carreiras que din nunca. Que bonito. Tiveches que sufrir, o sea, tiveches que aguantar algún home ese día ali na Picota ou Luns das Formigas, de decir que fai unha muller aquí vestida ou algo polo estilo? A verdade é que non. A primeira vez que me dixeron algo así foi de feito un familiar meu, que non se me olvidará nunca, que me dixo: non intentes facer como teu irmão porque nunca vas a ser como el. E ti que lle contestaches? Eu quedeime de pedra, eu era pequena. Fora os primeiros anos que puxera o peliqueiro. Pero non, este ano a verdade é que foi increíble porque todo o mundo viño a min, ademais pola careta, que xa dixeches ti, viñon a min e decíame: nunca viron a muller facer isto, non sei que. A xente contábame a súa historia. De feito, paseime toda a tarde falando cunha alpinista que me decía que no seu mundo tampouco había mulleres, e ao final é a mesma historia pero levado a todos os ámbitos da vida. Bueno, logo falaremos máis en xeral, pero ahora que falas da careta, eu vin a careta e ti, como dixen antes, dices que levas a todas as peliqueiras e as lobas dentro nesa careta. Contanos un pouquiño que dibuixo ten a careta e que significa para ti. Vale, pois eu fixen a miña primeira careta, sendo moi pequena, tería 11 anos, fixo eu a meu pai e eu pinteina, porque na miña casa todo facemos na casa. A miña mãe fai mo traxe, que xa falarei despois deso, e o meu pai fixo a careta e eu pinteina. Eso, tiña 11 anos, non é esta, claro. Bueno, non estou tremendamente orgullosa dela porque era pequeniña, pero bueno, ten bastante valentía con 11 anos por me facer a miña careta, que eu nunca pintara algo así. Foi no ano da pandemia, no 2020, que claro, encerrada na casa, sin entroidos, sin nada que facer, dixen, pois vou o meu irmão puxose a facer unha careta, tamén o meu irmão, que é increíble, con menos de 14 anos que ten, fixo a súa propia careta, e dixen, pois vou a pintala. E acórdome de pasar noites tirada no sofá pensando que lle vou a pintar, que lle vou a pintar, que lle vou a pintar. Eu na miña anterior careta tiña un lobo, porque sempre pensei, desde sempre, que os lobos e as mulleres teñen algo que ver, teñen esa forza, eses dentes, esas garras, eso de dalo todo pola súa familia, pola súa manada, sendo tan valientes, eso sempre teñen que ver as mulleres e os lobos. Entón dixen, pois vou pintar unha muller e un lobo, porque nunca, e dixen, vou a pintar desnuda, porque nunca viron a muller desnuda nunha careta. Eu creo que as mulleres teñen que ser tal cual son, deixarnos de pudores e de cousas. Entón puxenme a barallar eu sola, a facer bocetos, a facer de todo, e saliu isto. Tardei un ano en pintala, empecé con todo o proceso en marzo, acabei o martes de entroido no ano que non hubo entroido, no 2021. Foi o meu entroido pintar esta careta. Que chulada. Tamén é certo que no entroido, ademais de homes peliqueiros, xa sexa en Laza ou en Verín ou en calquera entroido de calquera pobo, sempre xogan un papel máis importante os homes, por desgraza. Por que pensas que pasa isto? Pois o que decía antes, ademais polo tema histórico de que non había cuartos e todo eso, hoxe en día, que tamén o mencionou o poema, non se espera delas, pensan que cando chega as tetas van a calma. Hai un montón de nenas pequenas que poñen o peliqueiro, pero unha vez que son grandes parece ser que deixan de querelo, que se deixan de ver. Eu creo que iso é máis polo tema da sociedade, por comentarios que escoitan elas na casa, porque, non sei, pensan que é cousa dos homes que van con toda a forza do mundo e que elas non son capaces. Eu creo que é un tema cultural. E eu vendo tantas nenas pequenas espero que eso cambie e que pouco a pouco as nenas queiran seguir o pondo cando se xan maiores, porque da miña edad poucas, 3 como moito. En Laza ti corres, eres a muller que corre sola, non? Sí, sempre. Levo anos correndo sola. Entón, que consello lle darías ti a esas nenas pequenas que agora poñen o peliqueiro e que igual dentro de 10 anos deixan de polo? Que o peliqueiro levase por dentro. Se o levan por dentro non teñen que deixalo por nada nin por naide, que dá igual o que digan, que unha cousa túa, unha cousa é a túa paixón, que o tens que facer é seguir con elo e estar orgullosa do que tú faz, levar a túa familia, levar a túa estirpe todo detrás túa e seguir correndo. Como amante do entroido, eres consciente de eso, dos roles que hai no entroido e que se pode ver igual en disfraces ou mesmo aquí en Verín, o xoves de comadres, os homes cando se disfrazan de mulleres, os disfraces, bueno, son provocativos e como a veces son unha burla. Por que crees que pasa isto e como podemos facer para cambialo?
Pois supoño que un tema xa que ven de atrás, que se diferenciou así os roles, por exemplo, que digo tamén no poema, antes as mulleres facían bica, vestían os homes, colocaban o seu pañuelo como pañoleta, e eles corrían, eran os roles como se impuxeron roles de sempre en todo, na casa, no traballo, cos nenos, todo ese tipo de roles. Supoño que pouco a pouco é difícil cambiálo porque ao final, bueno, no traballo tal, pero algo que ven tan de atrás, tan ancestral, é máis difícil cambiálo, pero hai mulleres moi valientes hoxe, eu creo que pouco a pouco eso todo vai cambiar. Sí, ao final as xeracións son como a túa e imagino que dentro de 10 anos veremos tantas mulleres na picota como homes. Supoño que sí. Bueno, aparte do entroido, para ser tan nova, tes as ideas bastante claras e demais. Como crees que isto influe no teu entorno? Ves un entorno sano, en igualdade, ou pensas que ainda tes que loitar por elo? Bueno, eu creo que queda moito por facer. É verdade que hubo moitos avances, que se fixeron as cousas moi ben, pero que queda moitísimo camiño. Pero cousas como as de hoxe son as que me fan darme conta de que vamos polo bo camiño, que a xente está empezando a tomar conciencia, que, sobre todo, hai que empezar pola educación e pola casa. Eso é principal. Cos teus compañeiros, bueno, no instituto deste ano, pensas que agora os rapaces como que están retrocedendo un pouquiño e que hai máis micromachismos ou actitudes machistas que antes, ou como ves a xente da tua edad? Micromachismos hainos, pero tanto homes como mulleres, como en todos os ámbitos. É algo que, pola educación que temos, por un estado patriarcal que levamos dentro. Pero sí, eu creo que, sobre todo as mulleres novas que toman moita conciencia, todas as miñas amigas son feministas, teñen moi claras as súas ideas, e os homes, ao final, os rapaces influencianse deso, danse conta de que a túa compañeira da túa edade está nunha loita e que tú tes que apoiala neso. A veces hai actitudes encontradas porque quizá non sufren, bueno, non sufren as mesmas cousas, pode que non entendan, pero a verdade é que os rapaces hoxe en día teñen máis fácil eso de tomar conciencia que os adultos que non, parece que a veces non entenden. Como que máis difícil educar o teu tío que che dixo o comentario machista que ao teu compañero? Eso xa dou por perdido. Xa, volvendo un pouquiño entroido, antes decías que tua mãe a que cose o traxe, tú pintaches a careta, ao final parece que é un traballo colectivo, pero pasa isto en todas as casas ou como ves a situación? Bueno, a verdade é que bastante sí, hai bastantes xentes que fan o peliqueiro, que fan as caretas. Sí, eu creo que sí, que é bastante familiar todo. Non suelen comprarse moitos traxes en laza, máis que nada fanos. Bueno, non quería irme daqui sin preguntarche que para ti o entroido e o peliqueiro. Bueno, para mí o entroido é o todo. Todo ano móvome en dirección ao entroido. Estou sempre pensando no entroido. É como un ciclo, todo ano é para chegar a ese día, a eses días. É algo que levo desde pequena, que, como dice no poema, levo na sangre, é un sentimento, creo. E imagino que ao final querrás que as cousas melloren e que iso dos roles acabar con el. Que graniño de arena podes aportar tú para eso? Pois eu creo que estar hoxe aquí, explicar esta situación e, sobre todo, que se fale deso, porque, por exemplo, o que falaba antes do traxe é unha cousa que está pensada pos homes. Por exemplo, sabedes que os homes físicamente non somos iguales que as mulleres. Os homes son rectos e as mulleres temos as nosas caderas, as nosas cinturas, as nosas tetas, esas cousas. O traxe está pensado pos homes, é unha cousa recta, cunha faixa recta, que che dá por aquí. Claro, eu cando empezaba por o traxe dicía ao meu pai: a min esta faixa quédame grande que me tapa as tetas. E dicíame: é da tua edad, que me queda grande que me tapa as tetas. E o mesmo pasa co traxe. Eu puñame traxes de home que heredaba da miña familia e facíanme coágulos de sangre nas caderas, porque se me arrugaban, porque eu non tiña a mesma forma que un home. Entón, a miña mãe, tan magnífica como ela, empezoume a facer os traxes a medida, a facerlle a cadera, a facerlle as cinturas, a comprar faixas máis pequenas que non me taparan as tetas, e esas pequenas cousas que hai que cambiar e que ter en conta, que non son só os homes os que o poñen, hai que adaptar as cousas tamén ás mulleres. Entón ti tres un traxe de peliqueira total. Eu teño un traxe de peliqueira. Nada, xa para ir rematando un pouquiño, eu quería saber que referentes tiveches tú ao longo da tua vida, non só tamén no eido do entroido tamén, pero en toda a tua vida, tanto a nivel estudios, a nivel familiar. En que mulleres te reflexas tú para loitar pola igualdade? Pois non sei moi ben que decirche, porque sempre fui moi de min misma. Sempre me gustou moito cultivarme
aprender, pero aprender de todo e de todos, facer preguntas, ler un montón. De feito, fai moita gracia porque normalmente son eu a que lle explico ao meu pai as cousas, a teoría do feminismo e todas esas cousas, porque sempre fui moi curiosa, sempre me gustou moito informarme e ter as ideas claras. Entón, enriquezco un montón de todo o que topo. E tamén, agora que falas de libro, que me acabo de dar conta, estás lendo un libro relacionado cos lobos e demais. Contanos un pouquinho. Eu toda a teoría tiña na miña cabeza, todo isto que vos contei das mulleres e os lobos, eso todo tiña na miña cabeza desde pequena. Regalaron un libro e dime conta de que había xente que xa estudiara eso. E ahora mesmo estou lendo un ensayo de 500 páginas en portugués que se chama Mulleres que corren cos lobos, que trata precisamente do instintivo da muller, da parte salvaje da muller, da parte da alma, que é unha loba. Dicen que a alma da muller é unha loba. Eu non sabía que isto todo xa existía, que non era cousa miña e que realmente tiña razón. Había estudios sobre eso. Bueno, ti remataches agora o bacharelato aquí en Verín. Cales son os teus plans de futuro? A que te vas a dedicar? Pois eu vou marchar para Santiago, se Dios quere. Vou facer 2 carreiras, Filología Galega e Filología Portuguesa. Gustaríame moitísimo seguir escribindo, porque é algo que me encanta dende pequena. Creo que é a representación da alma. Seguir cultivándome, aprendendo, lendo. Se podo aportar o meu graniño de arena, sobre todo para o ámbito da muller e do galego, que tamén está moi relacionado, pois mellor que mellor. Bueno, no resto de tertulias eu preguntaba ás mulleres xa máis maiores se atoparán con impedimentos ao longo da súa vida para chegar onde están hoxe. Eu non sei se ti ata o día de hoxe tiveches que afrontar ou renunciar a cousas, pero pensas que nun futuro a longo prazo vas a ter que renunciar a cousas para acadar os teus obxectivos, ou pensas que esa situación vai mellorar? Bueno, creo que no rumbo no que levamos agora, que creo que vai mellorar bastante. Quero pensar que, non sei, tipo asociacións e así, que se vai ir abrindo as portas, as mulleres, vai se romper o teito de cristal e algún día pode chegar a estar en algunha asociación galeguista, en algunha asociación feminista, no que poida ter un rol e facer algo por este mundo. Perfecto, pois non, moitísimas gracias. A ti, a vos. Pero antes de rematar, vamos preguntarlle como sempre ao público se quere facerlle algunha pregunta ou algún comentario a Noa sobre o Entroido ou sobre o que desexedes. Alguén quere? Bueno, Noa, parabéns por a loita e por o traballo estético da carauta, que é super bonito. Quería preguntarche, coidas que as tradicións van cas persoas ou que son cousas que son inmudables? Porque o tema do carnaval é unha cousa bastante potente en Allariz, en Verín, e coido que está como moi arraigado, non? Entón, pareceme doblemente valente por a túa parte, porque é moito máis algo cun teito de cristal, é unha cousa que socialmente está moi introducida. Entón, coidas que unha dificultade sendo tradicións, que as tradicións teñen que pervivir, ou como tú fixeches, ou como ti fixeches, adaptarse e ir cos tempos? A ver, eu creo que hai unha parte que é inmutable, que é unha esencia que se leva... De feito, si o Entroido leva miles e miles de anos, é por algo. É porque algo existe que é a esencia que non muda. Pero sí que é verdade que hai que adaptar as cousas. E iso non só se ve co da muller. Por exemplo, antes na farrapada en Laza só iban os do pueblo. Agora masificouse e vai máis xente. Son cousas que van cambiando cos tempos, con todo. Creo que sí, que unha esencia debe permanecer sempre, non podemos perder esa tradición, pero que se pode adaptar e mellorar sempre polo ben. Non para romper a tradición, sempre para adaptala a unha cousa mellor que se adapta a todo o mundo. Moi ben, totalmente de acordo. Parabéns a túa nai por a axuda. Gracias. Claro. Hola Noa. Eres lo que ahora se llama, ¿no?, una artista integral con visión de género. Total. Además, creo que hay que cultivar, que me ha gustado oírte decir que te gustaría también formar parte en un futuro de algún tipo de asociación y demás. Ahí está la fuerza en sumar con las mujeres, ¿no? Y decirte también que he escuchado, he percibido que has hablado desde la emoción
y no lo pierdas. Aunque sigas cogiendo experiencia y demás, la emoción que no se pierda nunca, porque eso es lo que realmente mueve el mundo. Gracias. La emoción. Gracias. Gracias, y por de lo que feito nos has casi contado. choro. Sí. Pero eso es buenísimo y es la diferencia también muchas veces que nos marca quizás con el mundo del hombre, ¿no? De la masculinidad, en donde nosotros dejamos que se expresen nuestras emociones, que se vean. Y eso también nos hace más fuerte, no hay que ocultar nada. Sí, de feito, eso que me gusta da poesía, porque esta poesía escribina no momento no que eu non estaba ben. Todo o tema da pandemia a todo o mundo lle afectou, pero sobre todo a nós, a xente da miña edad afectoulle un montón. E este poema escribino nese momento, para min é unha salvación. De feito, xa mo decía a miña psicóloga, cando te sintes mal, escribe, porque é a representación da alma, porque expresas o que sintes, e non é a mellor forma de expresar o que ca poesía. Claro. Es que la escritura es una herramienta terapéutica para muchas cosas. Nosotros también en la asociación la utilizamos, porque es muy, muy importante y muy valedera. Enhorabuena. Gracias. Bueno, esto sin palabras, a verdade estou super emocionada. Foi increíble, todo o foro en general está sendo increíble, pero eu creo que debemos destacar estas novas xeracións que veñen con forza, que teñen claro que é o feminismo, que tiran para adiante, que incluso pensan estar aí en asociacións, en movimentos, aí empurrando por todos nós, non só por as mulleres, sino por a sociedade en xeral. Non estamos cada vez máis convencidas de que o feminismo non é só beneficioso para nós como mulleres, sino para o conxunto da sociedade. É un dereito social, algo que, mientras non o feminismo non este espallado por todos os estratos sociais, non haberá xustiza social. Eu quero darlle as gracias e quero pedirlle, como dixo a compañeira, que non abandone esa emoción. Creo que nos puxo a todas e a todos os pelos de punta, non só por o tema que tratamos, que como xa dixemos é algo que nos acompaña a todas as persoas, sino pois por introducir aí o feminismo e por reivindicar que hai que adaptar os traxes, de que este movimento tamén é das mulleres e de que estamos aí. Moitísimas gracias, Noa. A vos. Que teñas moita sorte na carreira, en todo o que te espera, que seguro que será maravilloso. Un aplauso para ela. Gracias. Bueno, despedímonos desta intervención tan especial. Bueno, antes de continuar, bueno, vou esperar a que se cerre o telón. Bueno, antes de continuar ca seguinte intervención, que vai a ser musical, queremos darlle espacio, darlle tamén a benvida a Luz do Porto. Ela é deputada de Igualdade na Diputación da provincia de Ourense. Está nos acompañando hoxe na xornada. Estamos moi agradecidas porque se desplazase hasta Verín para acompañarnos. Bueno, vai a decir unhas palabras antes de clausurar e de ter esta actuación musical. Damos un forte aplauso. Benvida, Luz. Hola, bos días a todas e a todos os que estades aquí neste final destas xornadas deste foro organizado por Femuro. Dende logo non puden estar toda a mañá, non escoitei todas as intervencións, só puden escoitar as dúas últimas, pero foron francamente moi interesantes. Gracias, Noa, por manter, continuar con esa chama viva de saber levar con tanto orgullo e con tanta forza as nosas tradicións e leválas ao noso terreno, que o das mulleres, e que por roles, porque sempre vivimos a toda agora, sempre se nos asignaron roles, eses roles que nos impedían moitas veces, pois, no caso que tú nos explicas, poñer os traxes de piliqueiras, vivir o carnaval dende o que a esencia do carnaval. Hoxe, bueno, non podo máis que felicitar pois tamén a Lidia e a Ainhoa, mulleres, rapazas novas, que son a nosa continuidade, a continuidade das mulleres, pois que como a min hoxe están aquí, ou Inés, e que vades a ser vos as que finalmente, probablemente, cheguedes a coñecer e a saborear o que é o final da rotura dos teitos de cristal. Eu coincido con Inés, que escoitei antes,
Cando falamos de teitos de cristal, se nos asigna tamén moitas veces ese concepto de algo moi elevado, é dicir, de postos de directivos, postos altos cargos e demais. E eu tamén defendo que romper un teito de cristal é cada vez que ti fas o que ti queres facer. Romper un teito de cristal é ter a oportunidade que ninguén che frene a oportunidade de que ti acades o que queiras acadar, sexa o que sexa, sexa unha muller albañil, sexa unha muller arquitecta, sexa unha muller camioneira, sexa unha muller gandeira, sexa unha muller alcaldesa, sexa unha muller en cualquera faceta da vida, romper o teito de cristal, porque o teito é o que nos pomos. Son esas metas, eses obxectivos que nos pomos na vida e que, dende logo, nada nos impida acadalo. Esa é a primeira parte para romper esa brecha social e para romper eses teitos de cristal. Eu pouco podo aportar, máis que agradecer en nome no meu nome propio e da Diputación de Ourense que me invitastes a clausurar este foro. Xa é o segundo ano que vos acompaño e é un prazer estar aquí. E non saludei, agora vou a facer os saúdos. Emilia, tuve un momento, unha conversa contigo aí afora, concelleira do Concello de Verín. Saúdo tamén a alcaldesa de Ríos, Eva, ca que teño ademais moi boa relación e moita cercanía e moita empatía tamén por o novo rol que a vida lle pon. Inés, que é veciña da miña vila da Allariz, Lola, que está a cargo de Asociación de Mulleres Rurais da Limia. É dicir, xente que está a prol de conseguir a igualdade real e traballando todos os días, todos xuntos para acadar eses obxectivos polos que as nosas antecesoras loitaron, as nosas avós, aboas, as nosas nais, e polas que nós temos que seguir loitando, dende o posto que ocupemos. Eu vou contar unha pequeniña anécdota. Eu nacín na comarca de Valdeorras, nunha aldea moi pequeniña. Meus pais eran emigrantes en Suiza e os primeiros 3 anos da miña vida me criei cos meus avós. A primeira vez que tuve a sensación de que rompía un teito de cristal e que me sentía extraña, que me sentía rara, foi cando me licenciei na miña carreira. Por que digo isto? Porque no meu pobo non había ningunha muller que houbera estudiado estudios superiores. Dábame igual bacharelatos que universidade. Ningún había chegado. E era algo como, e agora que vai pasar? O sea, eu recordo medo de decir, salín da zona de confort do lugar onde vivín e agora que se espera de min? Que vai a pasar? A segunda parte era, eu sempre tiven, dende moi pequena, unha conciencia social moi arraigada nos meus valores, na miña forma de vida. Sabía que todo o que fixese na miña vida, xa por a miña profesión como psicólogo, tiña que estar dirigido a axudar a mellorar a vida de outras persoas. E co tempo naceu unha vocación de servicio e tamén naceu unha vocación política. E a través desa vocación política, digamos que cheguei hoxe a estar ocupar este cargo que teño a honra de poder ocupar, que me dá a oportunidade dentro da área que eu levo, que son distintas cousas, pero temos falar pola igualdade e traballar por a igualdade. E aí vin que había moitas cousas que se podían facer. Unha delas é un contacto, creo que continuo e moi cercano, con todas as asociacións que traballan nesta provincia, que fan un traballo inmenso, que moitas veces desde as administracións non valoramos o suficiente o que se fai a través das asociacións no traballo coas persoas no día a día, porque senón as administracións non chegarían ás necesidades das persoas nin de lexos. E dentro deso, daste conta que a través deses traballos o importante que é, sobre todo en sociedades rurais como a nosa, de Ourense, da nosa provincia, o que é chegar ás mulleres do rural.
as grandes esquecidas, que son as mulleres do rural. Esas mulleres tan fortes que nos sacaron adiante as nosas aboas nos tempos moi difíciles, que nunca se valorou ese traballo que facían tan duro, sacando as familias nas condicións que foran, sacándoas adiante, porque non se lle daba ese rol na sociedade, non se lle daba esa importancia, e iso non o podemos esquecer. E gracias a elas, o traballo delas, pois moitas estamos aquí hoxe, e ojalá moitas sigan os seus soños. O máis importante é o traballo por a igualdade, e o traballo das mulleres é a unión, é a axuda, é a colaboración, é non ter medo, quitar a vergonza, é quitar non sei, é poñer solamente emoción, que se falaba, porque a emoción move o mundo. Por eso, cando hai grandes directivas, dicen que as empresas funcionan mellor, porque contemplan as emocións e se traballa cas emocións. Hai frases que a min me enseñaron moito, e esta dixo a un home, non a dixo unha muller, pero que me gustou moito. Foi pronunciada por Steve Jobs antes de falecer, e decía que nunca te burles dun nerd, porque ese nerd probablemente chegue a ser o teu xefe. O término nerd utilizábano como esas persoas insignificantes cando están na escuela, que parece que non van a ser nada, non? Que non son os chulitos, non son los destacados. Coidémonos dos non destacados e fagamos que os non destacados na escola sexan os que cheguen algún día á cima, porque eses non destacados son os que van a vivir cas emocións, son os que van a experimentar cas emocións, porque cando todo che ven dado, olvidas moitas veces o camiño, olvidaste do camiño de conseguir as cousas. Se todo tes moi fácil, olvidas o camiño que pasaron os teus para che allanar o propio teu camiño, e aí é onde temos un verdadeiro problema. Mulleres de futuro, mulleres de seu, mulleres da provincia de Ourense, temos grandes mulleres nesta provincia, temos grandes pioneiras nesta provincia. Dende Diputación, unha das cousas que con máis orgullo levo traballado nestes 3 anos que aí levo é haber empezado o tema de mulleres pioneiras en todos os eidos, e vemos que son actos que sorprenden, porque moitas veces as mulleres tamén xogábamos cun perfil moi baixo en todo o que facíamos. Me pasaba con Clara esta mañá, a secretaria da Federación de Femuro, da asociación aquí en Verín, e me decía: non, é que eu non quero salir, a min isto non me gusta. Como non che vai gustar, Clara? Despois de todo o traballo que hai nesta asociación, de todo o que fai Femuro, quen non coñece Femuro? O sea, hai cousas que nos distinguen. Femuro nos distingue no traballo na loita das mulleres, en acadar o que queiran acadar e a protección delas. E Clara, claro que tes un perfil, non escondas ese perfil, porque detrás de traballo como mulleres como a Clara, esas mulleres que se esconden, estamos todas, todo o resto aquí. Emilia, que decía: ojalá me gustara que todo o mundo escoitase estas intervencións de todas as persoas que tan agarimosamente pois expoñían as súas experiencias e as súas vidas aquí, porque tantas cousas que escoitei, decía Emilia, se eu as houbera escoitado fai uns anos, de que outra maneira me houvese sentido forte, ou ao mellor empoderada, ou houvese sentido que non estaba facendo algo que non estaba predestinado para min, verdad, Emilia? Esa é unha sensación que tamén as mulleres que levan moitos anos en distintos postos moitas veces tivemos. Creo que se falou ayer do síndrome do intruso, non? Que parece que estamos en sitios que como se non estuveran para nós, que se non foran para nós. Si son para nós, todos os sitios son para nós. E as cousas mudan, os rapaces mudan, os homes mudan, as políticas teñen que mudar, todo ten que mudar, porque é moi importante o valor da muller en todo que se faga. Non debería haber ningún departamento, ningún lugar de toma de decisións donde al menos non houvese unha muller para poder esa parte do sentido común. Non quero decir que non o teñan os homes, pero cando falo de sentido común da muller, eu fago unha pequena
diferencia. O sentido común é unha definición fácil e que todos entendemos. Fago a diferencia por as emocións, porque o sentido común sempre vai, digamos que, alineado ca razón e cos resultados. O sentido común da muller vai ligado ca razón, cos resultados, co proceso, cas persoas, cas emocións, cos sentimentos e cas necesidades. E iso é moi importante. Cando ti tomas unha decisión contando cas necesidades amplas que van a repercutir sobre todo o que ti vas a facer, aí é onde está probablemente a semilla do éxito de cualquera proxecto que queiras poñer en marcha. Moitas gracias por me convidar, por estar aquí un día máis en Verín e nada máis que agradecervos a todas estas intervencións, estas experiencias e moita sorte as que empezades o voso camiño. Eu estou deseando que pasen uns aniños e ver a Noa liderando unha asociación feminista e escoitándoa e recordando este día, porque este día se planta unha semilla donde vemos un obxectivo, donde vemos unha meta e donde vemos nacer probablemente alguén que algún día, do que algún día poderamos falar. Ainhoa, acórdate de nós, acórdate de que sexa cual sexa o camiño, nós tivemos as mismas dificultades seguramente, teremos as mismas, conta con nós, falemos moito, as mulleres temos que falar moito, non ocultemos, non pensemos solamente no que nos sae ben, falemos tamén da dificultade do proceso, falemos tamén dos sufrimentos que poden ter moitas metas, porque as teñen, nada é fácil, pero nós estamos aquí para facer máis fácil o difícil e iso é o noso papel. Moitas gracias a todas. Bueno, Luz, unha inspiración, moitísimas gracias por participar. Preguntábanos ante un pouquiño que digo, como é. Bueno, ao final eu creo que neste tipo de actos o que nos suele pasar a todas cando temos unha intervención é que nos salen as palabras solas, porque falastes das emocións, e, bueno, cando se fai todo con sentimiento é que as palabras van solas. Vamos a ter a continuación unha actuación musical. Na xornada de onte tamén estuvemos acompañadas por as Travesas da Mezquita e hoxe vamos a ter a Carmen Penín. Carmen Penín é unha referente musical e, bueno, no noso caso seguímola incondicionalmente porque, bueno, ela desde o minuto 1 que lle propuxemos estar aquí acompañounos, emocionouse, compartiu en redes en todo o que pudo este foro que para nós é moi importante tamén esa difusión, e non só por eso para nós é importante, ela é importante porque racha un pouquiño ca cultura machista que en moitas ocasións nos está asoballando, e sobre todo nos que traballamos moito tamén ca infancia, en institutos, en coles, dámonos conta, tras pasar cuestionarios, pois vemos as cancións que escoitan, o que ven, o machismo está en decremento. Quizás é un machismo diferente ao que había antes, pero está aí cada vez, as letras son máis violentas, sexualízasenos máis, entonces encontrar este tipo de artistas, porque son artistas que rachan con eso, que nos cantan en galego, que ponen a muller no foco, e que incluso, como vades a ver, que falan do teito de cristal, é unha maravilla. É moi difícil encontrar letras así, polo que estamos enormemente agradecidas a Carmen por estar con nós, e sin máis, pois, bueno, xa vos deixamos con ela para que disfrutedes. Un aplauso para ela. Bo día, pois que saibades que efectivamente estou emocionada por estar aquí e ademais, se non o digo revento, eu son tamén de Ourense que non o dixestes e iso é moi importante, sempre vou facendo patria por toda Galicia e fora dela tamén. En concreto son do Couto Misto, pero os de Covas, os blancos van me dar se non digo que tamén que nacín elí. O que pasa que, bueno, por crianza e por amor do corazón, pois son do Couto Misto, non? Entón, eu quero, non sei se é moito pedir que a presentadora e as organizadoras se poñan de pé un momentiño e saian a recibir o seu aplauso, por favor. Xa sei que vos costa, veña, veña. É que de verdad, o traballo que leva isto é inxente.
Ai, ai, ai. De verdade, é un traballo magnífico e imprescindible. Eu penso que o de xuntarnos así a reflexionar xuntas, mulleres de distintos ámbitos, de distintas idades, non? E que me encantou ver xente nova, as que temos xa un percorrido feito, pois ao mellor tuvemos que pelexar doutra maneira, non creo que máis forte. Eu penso que cada etapa ten os seus retos, no que o que decía tamén a intervención anterior, non? Todo o que poida ser de axuda e aquí estamos, por suposto. Bueno, xa non me enrollo moito máis. Onte, ao sair de aquí, non sei, tiña a cabeza fervendo, escribín xa 2 poemas que van ser cancións. Quero que saibades as mulleres de Femuro que se algún día eso sai como disco lle de ser as madriñas, porque vai ser culpa vosa. Eu diría, por que non dedicar algún encontro destes aos novos homes, porque lles faltan referentes. Nós temos referentes, pero os novos homes están rompendo moitísimos esquemas e penso que costa moito traballo, non? Onde se miran? Entón, non sei, igual os podíamos convidar. Vale, pois sen máis, vou facer o primeiro tema, Nana para elas, do libro CD Herdeiras, que está dedicado á memoria das mulleres, á represión das mulleres. Esta canción fixena pois para calquera muller de calquera lugar do mundo, especialmente para as mulleres galegas, as mulleres árabes e as mulleres latinoamericanas que supuxeron o meu despertar feminista cando era moi nena alá en Holanda, e viñan as amigas da miña mai exiliadas e contaban as cousas que, bueno, pues que che abren a mente, non? Nana para elas. Mulleres do mundo unindo as nosas mans.
Maurizio Polsinelli, un deses homes novos, distintos. Ben, agora, se ese libro CD estaba dedicado á memoria das mulleres, o último traballo, Cantos de Terra e Sal, estaba tamén dedicado, de alguna maneira, ás mulleres, pero ás mulleres anónimas, as mulleres as que me antecederon na miña familia. Por eso a colcha que fixo a miña bisavoa está nesa portada, porque é o sitio que lle corresponde. Eso tamén é arte, inda que fora feita por maus tan humildes. Entón, canta a miña compañeira para celebrar a voz que temos e que ainda temos que ter máis alta. Bueno, pero Noa xa se vai encargar deso. Onde estás, Noa? Tú xa te encargas deso. Canta miña compañeira, canta. Canta miña compañeira, que tienes linda garganta. Sei toca la pandeireta, tocarse o violín. Tamén sei facer a burla, ai de quen afaga de mí. E ai, déjame subir al carro carretero y déjame subir al carro que me muero morena y por ti. Todo el mundo es contra mí, morena, porque te quiero. Todo el mundo es contra mí y yo contra el mundo entero. Y ay, déjame subir. Y ay, déjame subir. Canta miña compañeira. Moitas grazas. Bueno, hai cousa de 3 ou 4 meses a Asociación a Ciencia Feminino, en concreto unha delas que estuvo falando onte aquí, Maribia Iglesias, encomendoume unha canción, dixo, faime unha canción para ese congreso de Mulleres Saúde que fale de científicas galegas. Eu dixen, ai, eu que fago? Entón, non sei por que, veume á mente unha meniña que quere ser científica. A raíz deso, pois, empezas a investigar un poquinho por aquí, por alá. De recente saíron tamén cifras novas, frescas, tristes, da porcentaxe de nenas que non que estudan na universidade carreiras científicas, que sí que hai, pero que estudan as carreiras, o que chamamos STEM, as carreiras máis tecnolóxicas, TIC, non, a informática. E, sobre todo, según imos subindo, pois, se chegamos a mirar cantas xefas de departamento pode haber nas universidades, pois realmente é un pico pequeniño, non?
Entón, para esta situación vai esta nena científica, meniña científica. A nosa meniña non xoga con bonecas, colle os xoguetes e rompe todas as pezas. E é que a nosa nena quere ser enxeñeira, quere facer barcos, pontes e raquetas, ir nunha nave á lúa, plantar berzas noutro planeta. A miña nena xoga con bonecas, enchas de tiritas, vendalles as pernas. E é que a miña nena médica será, quere curar a xente, menciñas inventar, será máis famosa inventora do lugar. Rompe, rompe, rompe ese teito de cristal, que por transparente non se vai ignorar. Rompe, rompe, rompe estereotipos sen parar, e no teu camiño axudas demais. A nosa nena xoga con tixolas, corta e remexe, queima todas as botas. E é que a nosa nena moi pronto será unha muller de ciencia que non ten igual. Quere crear ela soa un novo material que faga invisible a xente ao camiñar. E é que as nosas nenas deben soñar o máis grande alto que las queiran chegar. Cantas máis sexamos na ciencia e a mandar, mellor será o mundo e moito máis igual. Homes e mulleres camiñan para par, cambiando as normas que nos deixan atrás. Rompe, rompe, rompe ese teito de cristal, que por transparente non se vai ignorar. Rompe, rompe, rompe estereotipos sen parar, e no meu camiño axuda as demais. Rompe, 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 comigo. Rompe, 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 forte. Rompe, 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 rompe. Rompe, rompe, rompe ese teito de cristal, que por transparente non se vai a ignorar. Rompe, rompe, rompe estereotipos sen parar, e no teu camiño axudas demais. Moitas grazas. Mauricio. Moitísimas, moitísimas grazas. Bueno, moitísimas gracias por esta actuación tan espectacular. Como dixen antes, é maravilloso escoitar este tipo de cancións que nos ponen en valor, bueno, que nos van ocupar o noso lugar. Bueno, eu vou a terminar, antes de irnos a comer e despedirse a este 18º Foro da Igualdade, facendo así un pouquiño un resumen de todo o que tratamos ao largo do fin de semana. Foron 2 xornadas intensas nas que por este escenario compartimos tempo con moitas mulleres de diferentes ámbitos. Bueno, vimos que estas mulleres pasaron por experiencias nas que nos demostraron que é posible romper este teito de cristal, pero que tamén aínda nos queda camiño por percorrer. Nas diferentes mesas de diálogo aprendemos que o teito de cristal é unha forma de violencia machista de carácter estructural e que moitas de nós, de forma inconsciente, asumimos o síndrome da impostora
e as consecuencias que este ten para a nosa autovaloración e a nosa autoestima. Foron as executivas de Galicia que nos acompañaron na xornada de onte as encargadas de introducirnos estes dous conceptos para comezar as xornadas. Tamén comprobamos neste foro que é posible falar e non discutir sobre política. E isto, aínda que teñamos cores distintas, é que as mulleres estamos sometidas a maiores presións, estereotipos e prexuizos neste campo. Sen duda, as intervencións de onte, tanto de Susana como de Goretti e Laura, foron unha mostra exemplar de sororidade. Neste escenario tamén coñecemos a dúas referentes coas que comprobamos que a ciencia é de todas e de todos e que as mulleres estamos máis que capacitadas para ocupar postos de responsabilidade neste ámbito. Adentrámonos, como non, no asociacionismo, que é o noso pilar fundamental en Femuro, e tamén no que este movemento supón na vida das mulleres e como foi cambiando co paso do tempo. Fundadoras de Femuro e representantes de outras federacións da nosa comunidade autónoma deixaron ben claro que o asociacionismo sigue en pé. Na xornada de hoxe, todas e todas pudestes comprobar que a linguaxe é importante, que as mulleres somos árbitras, somos médicas, somos científicas. Debemos recordar que o que non se nombra non existe, polo tanto é moi importante falar en femenino. Vimos que podemos e debemos romper o teito non só alcanzando postos de poder, senón tamén que é importante facelo nas nosas casas, coas nosas familias e nas nosas aldeas. Noa, de forma moi emotiva, vestiulle o traxe de peliqueira a todas aquelas mulleres con sentimento e emoción. O entroido tamén é femenino. Neste foro, e xa para terminar, tamén contamos con feminismo musical. Fixémolo da man das Travesas da Mezquita e da actuación que acabades de escoitar de Carmen. Elas transmiten na súa cultura e na súa voz que podemos cantar e podemos ter cultura libre de estereotipos e roles machistas. Xa para finalizar, desde parte da organización, queremos agradecer a todas as persoas que nos acompañastes tanto hoxe, tanto onte, tanto de forma presencial como virtual. Eu quero destacar que, o auditorio é amplo e, quizás podería haber máis xente aquí con nós, pero na xornada de onte, temos que comprobar os datos de hoxe, no xornal, no Diario do Támega, alcanzamos máis de 1000 visualizacións, e, eu creo que é unha recompensa a tanto traballo. A miña compañeira Jane vai a clausurar a xornada, agradecer de novo que estedes con nós, que para o ano seguimos e que para o ano cumplimos 25 anazos e que estades todas convidadas, por suposto. Moitas gracias. Buenos días. Yo nos entretengo mucho. No queríamos acabar estas jornadas sin agradecer a todas aquellas mujeres que han colaborado altruistamente con nosotras. En todo aquello que hacemos siempre nos sorprendemos porque hay muchísima gente que colabora con nosotras, mujeres siempre he de decir. Entonces queríamos dar este minutito de agradecimiento a todas ellas. Ellas saben quiénes son, andan por ahí, muchas de ellas, Patri, Mariluz, hay muchas más. Podría pasarme mucho tiempo agradeciendo. Sí que queremos destacar especialmente a una de ellas que nos ha acompañado en todo este proceso de este foro desde el principio, que se lo propusimos, lo cogió con mucha emoción, con mucho cariño. Entonces va por Concha, por su pasión, su entrega y por apoyarnos siempre.